Xenial. Rememorando un pouco o da última vez, habíades entrado a unha habitación que estaba ao lado da do Duque para obter, bueno, algún tipo de pista ou obxecto, unha chave, de feito, habíades atopado para poder acceder á súa correspondente cuarto. Claro, dentro do que habíades atopado unha pequena caixa forte que, despois de xuntar distintas, facer un disolvente caseiro, gracias á intelixencia e cooperación dos nosos compañeiros, reventáchedes a caixa forte e dentro dela atopáchedes unha cabeza preservada, unha cabeza cortada. Correcto. Polo tanto, rapaces, non vamos a demorarnos máis falando de pequenos detalles, se alguén recibiu unha malleira ou non, ou se foi desnudado ou calquera cousa así. Estamos aí nese momento. Acabades de ver esa cabeza despois de que a porta estoupara desa pequena caixa forte e Blacalao sufrira os inconvenientes deso mesmo. Que facedes? Todos saben non, por favor. É o mapa? Non hai mapa. Non o carguín. Sempre me suele pasar. Ahora sí. Vamos a poñer unha musiquiña así. Pois antes que nada voulle dicir a Lara que me cure. Vale, vamos a decir que sen ningún problema, porque nas cousas que van a pasar non vai a participar. E vamos a utilizar Healing Cure Wounds. Vale. Creo que non estás a full. Como vamos de vida? Non estou a full, non? Non estás a full. Vamos a poñer puntos de vida. Everyone. Puntos de vida. Everyone. Agora me bota a cura a Broken. Vale, despois do que acaba de acontecer, el Lara acércase a ti. Vamos a decir que gasta os seus recursos para curarvos. Vamos a ver, Cure Wounds. Perdón, que xusto tamén lle din a curar a este, men. Vale, pois el Lara gastou os 2 feitizos de nivel 1 para curarvos. Estades máis revitalizados que antes, rapaces. Que ides facer? Que siga gastando. Hasta que teñades full vida. Eso é o que queres dicir? Se total non vai participar, que gaste todo. Así me gusta, home. Así me gusta. Vamos a mirar aquí. Cure Wounds. Dijo, a menos que Broken non queira. Cure Wounds. A full. Vale, eu a pregunta que fago é se é normal. Como mago, vale, pregunto porque non teño ni idea. Teño unha cabeza reducida ou... Perfectamente conservada, verga. Non o recoñecedes? É a pregunta que teño eu. Ao mellor biche de los encuadros. A cabeza, o sea, a persoa biche en cuadros na parte de abaixo. Pero non é o anterior... Sí. Chegou. O sea, o irmán do Duque. É o irmán do Duque. Wow. Non hai nadie aquí escoitando, nin nadie do servicio, non, nin nada por este. De feito, esa era unha pregunta que vos iba a facer. Canta xente acompañou a Helena e cantos guardias vos van a vir a axudar? Vamos a definir entre os tres. 80 guardias nos veñen a axudar. 80 guardias nos veñen a axudar? Claramente. 80. 80? Ou máis. Todo o exército. Todo o exército que había no castelo, tranquilamente. A ver, non sei. Que decidan estes homens.
Se non tiro uns dados, xa está. Eu por mí Eu non. creo Vos dechedes viña, a alarma claro. de que o Duque iba a ter peligro. E Lara colleu unha pequena guarnición e foi a avisar a máis xente. E agora eu vos pregunto a vos tres: cantos gardas se deron conta desta situación? Obviamente non podes dicir 200.000, vale, non hai tanta xente nas cercanías. Aí eso vale. Pero a mellor 80, como dixo Martín, pois era posible. Quanto pode ter este castillo, guarnición ou o que sea? Moita xente, É isto. Traballando a Claro, vez. A un momento. Claro, pero estarán uns patrullando por un piso, outros por outro. Pois ao Non sei, mellor... que poden estar aquí arriba. Ao Aquí mellor é arriba. media docena ou así, se os outros se movilizaron. Sí, sí. Pois Porque probablemente. estará máis a guardia da duquesa. Xusto. Pois Pode aquí ser, polo non? pasillo ao mellor media docena. Pero por todo o castelo, ao mellor Martín non Sí, te home, puxas sí. encabelado. Ah, claro. Ao mellor son máis xente, incluso. Vale, pois vamos a decir, como ben dixo Brocan, que aquí nos pasillos vai haber media docena. Vale. De feito, vamos a darvos unha chance no sentido de que... De feito, vamos a poñer aquí un toque. Vamos a poñer o toque do guardia. Hai luz, vale? Pero sí que é certo que hubo unha explosión previa a que poiderades ver o contido da caixa. Por lo tanto, vos tedes un pequeno intre para decidir que facer, porque a cabeza está aí. Se non a sacades ou tal, a xente vai a ver. Eso teño super claro. Pero sí, recoñecedes que é a cabeza do anterior duque. Perfectamente conservada. O motivo descoñecedelo, eso está claro, de por que está aí. Entón, a pregunta é se hai xente de servicio mirando ahora mesmo. E apertados uns intres para facer algo se queredes ocultada. Eu vou chegar aquí a hablar Calabos e decirlle, sabes, polo baixo, se sabe, se recoñece a cabeza deste señor ou lle digo eu. E vístelo nos cuadros, Rowan. Vístelo nos cuadros e sabía... Non, pero quero decir, eu pregunto yo si se dá de conta do parecido. Os bracalabos. A ver, Pasou o balón antes. sí, pero Vale, quizás Hai non que é unha mirar. mellor situación para, quero decir, non sei se me está entendendo. temos que comprobar se é correcto. O sea, se é real. Claro, pero digo, isto xa é un pouco máis tema dos seus sortilegios, non dos meus. Que gardas? Probablemente... Eu digo, yo aquí, o sea, empezo a pensar que aquí detrás pasa algo, xa me cheira mal, pero isto xa pasa de castaño oscuro. Vale, salen dos gardas e aparecense pola porta. Escoitamos unha explosión. Que pasou aí? Que pasou aí? É seguro entrar. Ves que se empezan a acercar, coitados uns pasos. Ainda non, estamos poñendo isto ben, porque houve unha explosión, como dixeste, des que saleu do armario, e estamos deixando todo para que se seguro de entrar. Esperen aí un momento fora. Fago unha seña a eles así de camán, de espabilen, fagan Vale, algo que que acabes. sorte, os mans botanse para atrás. Ves que se apartan nun pasillo por aquí. Vale, vamos deixar o algo. Teñen órdenes expresas de facerlle caso aos aventureiros pola mismísima duquesa Helena. Vos me decides. Que deberíamos facer? Coller que Lara lle levar a cabeza a duquesa. Home, Idea, pero eu que sí, que eu non sei nada do tema de como morreu este señor ni nada, porque eu a non asistir á cena non sei o da bruja, suposta bruja. Morreu na tanto guerra,
Unha bruja ao mellor fixolle algo. E agora pode que o mago sea unha bruja. Eso non teño ni idea. Non sei. A ver, podese chamar a señora duquesa que veña aquí un momento. Se confiades en ela, claro, eu non te trato con esa señora. Pero parece ser que confiades nela, así que Non sei onde foi. como é un asunto delicado. Claro. Cosa que non sabemos onde está. Foise buscar máis axuda. Sí, Lara tamén marchou, o sea que... Claro, este. A ver, podemos Eso foi unha cousa que planeachedes agora, pero ainda non fixachedes, o de que Lara lle leva a cabeza, pero ainda non fixo. E Lara realmente está aí. Está aí, sen facer nada, porque non está... A ver, podes envolver nunha sábana ou o que sea e que se lle leve ou calquera cousa e non seguir mirando. Vale, eso pode ser unha opción, se o que desexades. Xa propoño eso, vamos. Vale. Volver a cabeza nunha sábana e que con cuidado leve a Lara. Adiante. Vale, perfecto, pois vedes que Lara neste caso chégase. Podes escoitar como a choiva vai caendo a través das... Vai golpeteando as ventanas. Envolve dunha das sabas nas que hai por ali e tedes unha chave e unha cabeza decapitada perfectamente preservada. Vou chamar a un guardia destes. Acérquese sen ningún problema. Vale, que veña un. Sí, señor. Pode escoltar esta señorita, esta duquesa? Ten algo importante que entregarlle? Sí, por supuesto. Levolle ahora donde busco un machete. Ves que se vai metendo por ali hasta que se van perdendo na distancia. Moi ben, vale. Non vimos nada raro, non, nesta habitación? Nada que vos chamara a atención, máis do que xa bichedes, porque a fin de contas ti tens que pensar que o armario teña unha pequena ilusión que a congojou ao compañeiro que a abriu. A explosión do que sería esa pequena caixa forte, e de momento que as tiradas que sacachedes que non manteño non vides nada máis. A chave que atopachedes nun dos escritorios, nun dos caixóns, supoño que Lara antes de írbolo dou. Sí, Tariano lo dijo. Correcto. Vale, eu non quero dicir nada, pero a mellor esta oportunidade que nos leven á habitación do Duque para registrala e facer o noso e lo que surja. Ou vamos. Lo que surja. Claro, o sea, a ver, este asunto que temos agora, pero, bueno, a ver, nos viñemos ao que viñemos. Creo que este é o mellor momento, así de... para facer eso. No, a ver, isto é motivo de que levanten todo, o sea, cando se descubre isto, se se descubre e levantar a liebre, vai ser un polvorín. Podenos salpicar moi en contra, E teñese que dar moitas explicacións, eso está claro. Agora ben, andade con ollo. Vale. Hai uns 2, 3, 4 gardas que están aí. Vamos a decir que 2 acompañaron a Elara. 3, eran 6, media docena, como veremos dito, non? Quedan 3 por aí pululando. Parece que están expectantes ao que fora desfacer e síguenvos atentamente coa mirada cando saídes todos da habitación. Pídenvos algún tipo de reportes. Señores, podemos proceder á habitación, que é ali que podemos axudar. Parece que o di alguén cunha armadura un pouco máis xeitosa. Temos que ir aos aposentos do Duque. Atoparon algo que nos diga a ubicación do Duque ou da asasina que o estaba a perseguir, ou o mago incluso, o amigo Otto? No, pero debería quedarse aquí alguén en caso de que o mago volva. Vale, sí, deixamos aquí. Quedamos aquí. Ves que poño aí uns gardas aí que axuden por se pasa algún cousa rara. E quedes expectante, firme, recto.
como se fora unha barreira ou a propia porta que impedirá a Onde están xente os pasar. aposentos do Duque? Señala vos, literalmente pudechelo recoñecer subindo ao pasillo. Era a primeira porta que tiñedes aquí. Antes de que abra la porta, fillo de puta. Os compañeros vos Man, mover por ali. pois di algo. Aí está. Posto moi rápido. Mover non van por ali. Vale. Non se movan. Ou tiro dos osiños. Ben. Achegaste á porta. Colle a chave de quen queira que estuvera no peto. Encaixa perfectamente, vírala e escoitas os clanks característicos de que esta é a chave da porta. Entón, abre a porta sin ningún tipo de problema. A habitación está bastante ben ordenada, pero o problema é que está completamente oscuras. Non hai ningunha ventá por ningún lado. Ni unha ventá por ningún lado. O único olor que che chega é o olor ao ferro. A ferro. A ferro? A ferro, non? A ferro. Vos me decides. Vale, pois vou preguntar a un dos guardias. Que lle preguntas? Vale, dije, cabaleiros, algún de vostedes nos pode explicar a peculiaridade da habitación do Duque? De porque non hai ninguna ventana ni nada. Pois a verdade, señor, non lle saberíamos dicir. O Duque nunca lle gustou moito as ventás. Sempre moi celoso de sair da seu cuarto pasada pola noite. Algúnas noites máis que outras. Non lle sabemos dicir. Tería que falar co mago. Comigo. Non sei se están ao tanto, pero hai como un olor hacia o ferro. E non sei se é algo común ou é algo Desenvaina a súa espada, aplicación. preocupado, home. Como ferro. Voucho ser sincero porque se non o dixemos suficientemente claro. Querías dicir que ole a sangue. Vale. Entonces eso non yo digo. Vale, eso me temía. Vale, pois gracias a estas expectantes porque ao mellor necesitaremos a vosa axuda pronto. Vale, igualmente parece que están preparados para sacar armas en calquer momento. Vale. Vale, Blacalabos. Vale, volvo para aquí. A oscuridade é moi grande, pero entras no cuarto. Ti me dirás. Non se ve nada. Claro, Eu vexo gris, vexo en gris. Home, porque o outro tal. O outro ten Dark Vision. Si coño, pero se hai luz aquí debería entrar luz, digo. A Tal luz vez está lo aquí. completamente- Queres levar unha antorcha para aí? É que che pregunto. Pero que ten a percepción. A ver, espera. Pero lo- Vamos por orde. Blacalabos, non ves Bro. polo simple feito de que as antorchas están aos lados. Non entra a luz, non refleja coas paredes e trae luz para aquí. Que debería facelo na... Sí, bueno, a mellor sí. Non hai luz porque non hai nada iluminándose aí e non hai ventás ninguna. Non hai máis, non chega ao alcance das antorchas. Vale. Pois ponme luz. Vale, eso, efectivamente. El Lara puxo unha luz antes de ir. Vamos a decirlo Sí. así, ¿no? Bien. Vouche mover un pelín, Rowan. Vamos con un niño. Vale. Un momento. 4.000 non. Eu quero eso, tirar unha percepción, se Ben. me deixas. Sí, Quero distinguir a ver se aparte de ese olor hai algo distinto. e decides tirar os dous percepción. Con luz ides poder ver cousas. Grazas a Deus. Sí, no, pero eu é de ulir. Quero ulir. Moi ben. Sabes, se o rollo hubiera olor a azufre ou calquera merda así. Carallo, Blacalabos. Vale, eu quero tomar. Ti, Sí. Braco. Vale. Claro. Blacalabos. Tío, exagerando. Entonces, Cuidado. Vale, e fixaste conta de que a porta principal, despois, se houberas dado 5 pés para adiante,
ao mellor tú eras collido ou pisado algo que non debías. Daste conta de que moi sutilmente alguén puxo uns cuantos glifos nesta columna, vamos a decirlo así. Voucho dibuixar para que quede un pouquinho máis claro. É como que alguén se dedicou a puñar algún glifo aí para que non pudera pasar moito. Cuidadiño. Brocken. A ver como digo sen dicir moito demais. Ti sabes cando... Bueno, ti o liches algunha vez o típico can que está mollado, non? Sabes? O típico can que can tal, pois está mollado. Pois ahora imagínate o can mollado en sangue. O can mollado en sangue. Sí. E cando can dis home rato moi grande. Blacalabos, hai outra cousiña a maiores. Vale, vouche dar pola tirada que sacaches. E que daste conta de que nunha dos laterales da parede, vale, moi sutilmente, un dos armarios está lixeiramente movido. Parece que alguén o moveu por algo. Vouche marcar tamén aquí no mapa para que o podas ver. Vamos a ver que está aquí. Non sei se vedes o branco de aquí. Non o vedes porque é branco sobre branco, son un melón. Dame un segundinho que vou pintar de vermello. Víase. Vale, vedelo. Vale. Sí, señor. Está lixeiramente empurrado, vamos a decirlo así. Está desplazado para a esquerda. Sí. Algo moi sutil. Vale. ¿Dónde está o glifo? É todo isto daqui. Todo isto blanco. Vamos a decir, hai unha colección deles, se que es, incluso. Non sei como describilo, pero ti daste conta de que hai distintos dibuxos, pictogramas, non? Que constituirían un glifo, algo relacionado con conxuración, e daste conta de que darte 5 pés para adiante pode te desembocar un problema. Parece como se isto estuvera pensado para que o primeiro que acceder aquí á porta sin ningún tipo de miramento, pois desembocara nun problema gordo. ¿Esos glifos no son outro lado? No. Vale. Porque sí, permitidme describir unha cousa a maiores que é bastante importante. Adiante tedes unha cama que non a podedes ver porque hai unhas cortinas que a ocultan. Son esos puntiños que están no chan. Pero si que vos dades conta os dous que tras elas hai algo que se está a mover. Parece como se vos ignorara. E non hai rastros de sangre. No. Simplemente olor. Che. Non hai outros rastros de sangre por aí. Rowan, ven aquí. Non sei, estou aí, que decir. Tesme que axudar. A min é a broca. E Kaloplowski. Temos que saltar por enriba desto. Bueno, pois claro que parece que sea máis ágil e pese menos. Eu. Non sei. Vale, pois intento axudar a Blacalabos a pasar o... Pero un saltiño de 10 pés non pode facer fácil. Sí, con forza. Pois sabe que o saltar vai con forza, Sí, pero coendo carrerilla e tal, un salto de 5 pés non... A ver, déxame mirar se Blacalabos ten menos... No, ten un 10, o sea, tirada ninguna. Ahora ben, vos estades a xogar no sentido de que non sabedes cales son as condicións que activan o glifo. Vale, por sorte, este glifo era no momento en que o pisas. O sea que non hai problema. Vedes que o Blacalabos, botando a valentía do mundo, salta ese glifo collendo algo de carrerilla 5 pés para atrás. Valentía, foi deducción. Deducción, efectivamente. Se non, se pasar por enriba hubiera explotado, tamén hubiera explotado estando xusto ao seu lado. Eso é certo. Moi ben. Vichedes que o Blacalabos foi capaz de sortear este problema. Cruzade. Non foi falta tirada ninguna.
Son 10 pés. Sabe? Vale, a ver, sea o que hai aí na cama, Que iso di? non se ve silueta nin nada. Agora que Blacalabos está o suficiente cerca, sí que se ve. Podes ver a espalda de algo. É como Vale. se estuvera acuclillado na Sí. cama, vamos a decirlo así, facendo algo. Empezades a escoitar sonidos de masticar. Vale, pois entón ese é o señor dos ceos este que me dixo pequiñes, probablemente. Creo que vai salir de combate, pero eso vamos pasar completamente de leira por onde o armario, porque ao mellor está jardando o sitio este. Unha opción moi loable, a de tirar sigilo. Non creo, ao mellor hasta nin fai falta. Ajá. Ou esa tamén, mira, a do gasto. Porque si antes ya que nos estaba ignorando, ou eso parecía, Sí. que está comendo. Bueno, ahora tiro yo un... Es que tirar aí unha O salvación. feitizo falla. Creo. Déxame ler un momento. No, minto. Exhaustion, espera un momento. Joder, putas retras, un segundo. No, é outra cousa. Vale, genial. Tiro eu, dame un segundinho. Dime por favor, Martín, que non estás vendo o bicho que lle botaches eso, verdad? No, se ve, no se ve nada. Pero tens que tirar en directo, non me vale Non tirar por escondidas. non podo facer en escondidas. Non. É que se así vedes o bicho que é, joder. Pero, pois tira o dado de 20, tiras un dado de 20. Ah, sí, é verdad, sí, vale. Tira un dado de 20 e ya. Sí, no, tedes razón. Coño, O, Si a falla, suma do vamos a lleo. ver o bicho igual. A suma do lleo. A suma do lleo. Vale. Cal é a suma? Ah, Tira o de 20. Eso yo seguro. Supera. Pues, tan pente que Supera. Ben, isto é o contrario a será? ser sigiloso, porque aquí Blacalabos non me puxo o rasgo de tal e non o acepto agora. Pronunciou as súas palabras, escoitáchedes o feitizo, e con iso idesme tirar todos iniciativa. Ben, Tiramos. vamos a describirlo un pouco mellor. Vamos a iniciativas aquí. E vamos a ir co combate, porque sí. Joder, que bien. De último, xa. Vale, non hai ventaxa de iniciativa, non hai desventaxe tampouco. Fantástico. Rowan, quedasme ti por tirar iniciativa, amigo. Que ben. Joder. Vale, genial, fantástico, Para que increíble. dis nada, Vai a suceder o seguinte. Blacalabos lanza un feitizo á ubicación ao centro da cama. Pronuncia esas palabras máxicas, esos sortilexios. Falla, parece que a criatura resiste o efecto. Agora. Entón vedes como un chirrido da criatura saca dun golpetón esa cortina que te desdiante. Que se coma o mago. Entón vedes o que era o duque coas súas vestimentas transformado nun home rata. Vámonos a poñer un poquinho máis grande, que sempre é máis gracioso. Nun xigantesco home rata chepudo, mentras a criatura desvela como estaba a comer o meigo Otto que estaba aí na súa cama. No, era boa xente. Iba. Ben, Espera, comigo tú era bo. nadie dixo eso, estás a comer. Increíble. Que vai a facer o seu no seu primeiro turno?
vai a gastar a súa acción para gritar como un condenado, para chirriar. Entón, dades vos conta, notades como dende o pasillo os guardas que estaban aí vixiando lles pasa algo, non sabedes o que. Incluso, quizáis aos máis perceptivos de vós, podedes notar como no chan ou nas paredes algo se move. Bien, eso xa me encargo na seguinte ronda eu. Blacalabos, tócache. Jesucristo. E me dis? Eu digo. Como é a porta por dentro? A porta por dentro. Pois, mira, aí sí que che dou unha cousa bastante chula. É que a porta é moi boa. É unha madeira de carballo moi maciza, moi ben preparada e construída para pecharte dentro, que non podes sair, nin os de dentro acceder tirando por forza bruta. Vale. Eso era Moi boa, de feito daste conta, vale, cando saltes para outro lado, que incluso ten un pasador, o sabes, o típico tablón pistillo, sabes, para que non se poda acceder. Vale. E poño yo. Perfecto, pechamos la porta. Uy, perdón, a brincha. Que máis? Vale, Eso entonces- conta como... Interacción. Vale. Se que ainda Que podo bonus. facer algo. Non. Interacción é de... Non Solo é tes acción. unha vale, por vale. turno. Sí. Non é unha acción de tal. O, se fas outra, Vale. aí sí que sí, vale. O sea, Sí, vale. non é vou a pechar a porta, no, xa está o mecanismo preparado, é pechar a porta e poñerlle tal, vale. Conto como a interacción, non nos rayamos moito. Eso non. Unha cousa que se che olvidou ao mellor narrar, que entendo. Eu entendo que este bicho é sensible á luz e toda esa merda, por eso non ten ventanas. Como reaccionaría ao estar cerca da fuente de luz cando nos acercamos? Non é explican a baba. sensible á luz. As ventanas A luz non solar, están por outra sí. cousa. É a luz solar. Escape, supoño. As ventanas non están pola luz, José. Porque non lle afecta a luz que emite Blacalabos. Porque ademais, a luz que emite Blacalabos creou unha Elara e vende a súa divinidade. O sea que sospeita. Vamos full da magia, amigos. É unha opción moi seguro. Pois veña. A ver, unha cousa é... Se morre o duque, queda a duquesa sola. Esa está. Full da magia, chavales. E digo como algo de que... Full da magia. E digo da forma esa, de que diste, vale, pois pode ser un aliado. E non un home rata. Porque con Moi bien. Se non foi, só foi dos furos. Fíxenme target mismo. Por eso che deu ventaxe. Ah, o iniciate sorcery, No, non? Claro. Porque é o de Sorcerer. Vale, vale. Sí. Sí, que lle das, sí que lle das. Vale, pois. Dado de 8. 3 oitos. Podería pasar, Non, un 4. pero non é o caso. Vale. Pasei 4 puntos de dano de... Que teño? Que podo facer? Acid Cold, Fire, Lightning, Poison, Psychic of Thunder, or Thunder. Dios, que pronunciación increíble. Vamos a facer. Por que non pon Sí, é que verdad teño que- as pocións? Esta mentira, esta nas teño. Deixamos quitar. Non ten psíquico. Puxo as pocións. É verdad, telas. Teño, sí, están nos quitando. Debe de haber Que algo boa raro, porque asesina las que lle dou Mira. todos os objetos. Non lle deu, non lle deu. E os cartos tampouco, Quedaches a cero. Cuidado. Sí, os cartos es aí. Non, Tamén que iba- os estaba tamén. Teño que mirar exactamente que pasou aí, porque parece que non se sincroniza o personaje ben. Ou se fai falta alguna. Sí, é que, non sei, é que é como se houber varias instancias do mismo Sí. e ya, en vez de sincronizar todo en un. Sí, é raro, primeira vez, Vale, A ver. continuemos.
Eu acabei. Vale, todo vou eu. Vale, Sí. vos me decides. Vale, pois creo que non tiña feitiços, ainda que aquí me dixa que sí, usei o de falar con animales Sí. e curarme, así que non debería ter. Déxame quitalos. Aí. Está puro damage. Puro Así que- balazo. Paro. 8-1, o segundo en seguida. Derecho. 2-1 Volve a seguida. pasar, José. O triple 1, apuntamos ao triple 1. Ao triple 1, Cando sacastes o 8-1? 8-1 para a Outro día. iniciativa. Ah. No. Ah. Sí. Eh, Veña, triple 1, veña. Isto que é? Un armario. Un armario. Sí, un armario, correcto. Pode escalar o armario? É moi alto. Sí que é así. Sí. Aquí o que ten que tanquear é Rowan. Sí, Matar escala o o seu armario, inimigo. hombre. Escala o armario. Non vai a ser que logo cando che vexen as Nadie vai rapiñas... culpar por matar o marido. Tese que pasar o turno a... Habla calado. Ai, hostia, Martín perdón. para poder Pensaba mover. que o había pasado él. Dame un segundinho. Eu. Entonces Sí, te desde volver arriba a tirar podelo pasar daño. en principio. Agora sí. Tiña que pode. ten que ser un bug, por eso fallei. Vale. Aí está. Vale, subo ao armario. Chimpo. Acaba o turno. Ok. Bate. Rowan. Ti me dirás. Túmbome, veña, túmbome. Tumbaste. Hostia, Non fosse modo... non te tumbo. tumbes, porque ahora van vir rato. No. Vale. Rowan. Tócache, ti me dirás. Curar ao mago, amigos. Pero o mago está Carta morto. ducal. O mar. Eu non sei se cargar directamente a matar a este señor. Que matalo. Dale para diante. Ves os seus ollos roxos inyectados en sangue. Parece que a criatura está descontrolada. O primeiro que fixo foi berrear. Non vamos a ser parvos. Para invocar os seus súbditos. Digo moi en serio. As súas intencións son aniquilar o que teña diante. Nótalo no ambiente. Ti como guerreiro pódelo ver. Podes ver a súa mirada. Notas esa presencia asesina que ten. Esas ansias de combate, ou mellor dito, de aniquilar. Non vai haber combate xusto pola súa parte hacia ti. Ni polas súas ratas. Está ben, pero... Inteligencia 7, bro. Macaco go bunk, bonk. O mago está Marca morto. bastante. Non Non vos se lo vou move, dicir. non, Non vos lo vou dicir. Estaba so comendo. Non vos lo vou dicir. Tirad medicina despois. Gastad acción en tirar medicina se queredes. Putiazo. Muy bien. Fallas. Por pouco, pero fallas. Ves como que estás a punto de esquiva a cabo, pero... Ves como che fai unha mueca con esa cara burlona. Vayamos todo. Algo máis? Dadeslle un turno así de gratis. Como un turno de gratis. falar Man, todo. se os dados non quixeron... Non quixeron. Desactiva nuestros dados baixos, porfa. Tranquilo, cando meta o crítico e faja 26 de daño. Rowan, algo máis? Non podo facer nada máis. Vale. Non podes facer nada máis. Ah, sí que podes, pero non queres facelo agora. Vale. Bien. Vale, genial. Empeza unha nova ronda. En esta nova ronda vamos a tirar iniciativas. Que asco. Joder. Jesus Christ. Bueno, mira cantos sons. Si, hai dous enxambres de ratas que van de últimos. Vale. Queres anotar? Vounos mover por ali porque van a gastar a súa acción para correr, vale. Espera, ahora que estou pensando... Debería ir Raúl antes que a min, non? No, Porque porque... tes un mellor bonificador de destreza e Rowan e Sí, pero eu saquei un 1. El canto sacou en dado. un 2 e restouse un 2. El ten un exhaust, cuidado. Claro, el sacou un 2. Sí. Bueno, pero tiro tes con un ventaxa. modificador. Isto non é como os críticos do combate,
Ti sacas un 1 e súmeseche a túa iniciativa. Vale, o sea, Rowan non hai saca un pifio como 2 tal. e súmeselle a súa iniciativa e réstase do seu exhaust, do seu Claro, cansancio. me refiro, non influye a pifia No, ou crítico. Aquí No. entendo. no, para nada. Non xogamos. Se eu saco un 20 e sumo máis 0 e ven outro personaje e saca 19 e ten máis 6, vai antes que a min. Sí, por suposto. Claro. Vale. Correcto. Hai unha regla caseira que é así como acabas de decir ti, pero non o usamos. Polo tanto, estas tres criaturas que van antes que o Duque, vale, van dedicar o seu turno a golpear a porta. Canto tería un bloque macizo de bo carballo? É a pregunta que teño. Cantos turnos tedes antes de que podan acceder? Eu diría que, sendo tres criaturas, tedes 3 turnos. Pero gústame tirar, polo tanto, vou a facer 3 tiradas donde escoitades como mordiscos e arañazos se clavan á porta. Incluso, ao mellor, algún que outro golpe xerado pola lanza. Vamos a tirar. 1, É porta de Carballo. 2, 3. Por favor, que non lle estuvera apuntando a ninguén. Vale, non é o suficiente como para facer algo neste turno. Polo tanto, tedes sorte. Ben, tócame a min. Tócalle ao Duque. O Duque vai a ver a Rowan. Unha cosa. Vamos a poñer as normas. Porque si eso Debería de é ter unha madeira, Claro. os 2 primeiros ataques non lle deron. Non lle deron. É boa madeira, non? E ten que facer aquel daño. E máis, están usando mordisco. Sí. Que é Mordiscos arañazos. A mitad. Porque o daño é a mitad. 4, leva entón. Ok. E dixen Ora. que foi un No, turno no, para ora recibir é. golpes. Claro, pero a mellor sei tens que facer Un pola dureza threshold. que ten. Ten que facer Claro, máis de X daño para facerlle daño. claro, se ten unha dureza hasta que se non chegas a 5 polo menos para facerlle daño. Sí, supoño que sí, é madeira, non? A fin de contas. Vamos a mirar. Ben, imaxe, me volví a sacar a Xa regla te dixo eu de que mierda. o AC da madeira é 15. Sí. Ah, un momento. Se é resiliente, tendrá, como é un 10x10, tendrá 27 de vida. Me dixo que era boa de Carballo, non sei que. É boa, é boa, é boa. Madeira. Vamos a ver. Bom, tener aquí o bicho. de vida. 15, vale, un AC de 15, eso vai se manter. Puntos de vida. No, diría que é medium, vale. Non diría que é frágil. Non é Se está feita para contener aquí ao bicho 18 este. puntos de vida. Debería ser. No. Está feita para Vai. contener este man, Está feito para contener este mal. Queres que teña 27 puntos de vida a porta? Sí, claro que ten que ter 27 puntos de vida. 27 puntos de vida. Vale, sacámoslle 4. Vou apuntar aquí. Sacámoslle 4. Moi bien. Genial. Ahora tócame a min, o Duque. Cálmate. O que fixo cousas que estén frensi diría que é idiota. No. Vamos a pivotar por aquí. Vamos a dar o primeiro golpe ao noso amigo Rowan. Multiataque. Bien. Vamos a arañalo primeiro. Sempre un placer. Non lle dá, non hai huevos. Polo tanto, vamos a mordisquealo, que tamén é o meu gusto. No. E vou empezar a ir polos demais. Rowan, ataque de oportunidade, o man vai se chuta. ¿Dónde vas? Un momento, cobarde. Como que y un armed strike? Non quero pegarlle desarmado. Colle outra Cantos arma. pés estou da altura? Desequipada a espada. 5. 10 é demasiado. Tengo que equipar a espada, cinco pues. non, o sea, 10 non é demais, son 3 metros de altura. que- Estos son ricos. No, espada no. Sí, pues vamos a decir que que estás absurdo. a 10 pés. Acabo de puñar, vale. Vale. Que eu estoy cobarde. É alto o bicho este, non é. É un pouco máis alto Alto que, de caralho. vamos a decir, que Rowan, perdón. bueno, vámonos, tío. Claro, xa che iba a dicir o juego. Vaya hostia, chaval. Con todo. Pois deche un leñazo, o sea, non é a mellor hostia que vimos nunca, non é o teu máximo daño, pero fixeche A mí non me cargou ainda o daño, pero bueno. Cargou, fixeche 8 puntos de vida. Ah, Moi bien, bien. Vale, Ahora sí. vais a mover para aquí, para o armario, vai a ir ao... Non lle dá, vale, porque estás 10 pés arriba, vale. Pero ao segundo turno vais a mover hacia ti, bro. Ben. Vamos logo os seguintes. Bien, vamos a tirar un dado de 4.
A ver se a pecas. Pequiñas. No, o de pecas vamos facer outra cousa. O de pecas vai a ser un dado de 20 e vamos decir que ten un 25% de probabilidades de aparecer. O 25% de probabilidades é 5. De 5 Eu peor que non saberei cala. Sí que Parece sabes. oito. Sí que sabes. Vale. Vai che recoñecer. Ten un jorrito. A cousa é norte, sur, este ou oeste. Vamos a tirar. De onde aparece a rata? Cal é o meu número? Norte, sur, este ou oeste. Sí, Oeste, sí. Que pena. Seguro, parece que seguro. Un armario calabos. Que pena, Seguro. Apareceu aquí, Repite esa aquí na runa. tirada. No, a ver, dixo norte, sur, este ou oeste. Despois de tirar. No, fixino antes, home. Sí, sí. Bacalaos, ha hecho unha rata de por aí, carallo. Feito non sei se é. De onde? De debaixo do armario ten que salir desde lá. De baixo do armario. Esta, non? Efectivamente. É unha Gian Rat, non pode estar debaixo do armario. Son flexibles, Martín. Queres que che poña un swarm? Poñoche un swarm. Queres unha rata? Ataca, non, dalle. Home, non sexas un mamaó, home. Non ten pack táctics porque non hai ningún aliado. De momento. Hostia, Martín. A la fun. A rata que acabou con noso señor Blacalaos. Sácache 6 puntos de vida. A rata aparece, vos non tedes ni idea de que parte do armario saliu, pero abriuse un caixón, apareceu un buraco, saiu do pequeno espacio que hai debaixo do armario e de repente mete unha chantada a Blacalabos que, joder, casi lle morde no xeonllo e deixa sen andar. Blacalabos, tóqueche. Arre hostia pa a rata que tes aquí. Que faz? Non se chove se te muteastes, amigo. Non, non me mutei. Te tirou algo. Tengo que facer saving throw. Pero isto que é, meu fillo? Invoking Hadar, you cast Sandals to root from A min yourself. chéjame eso. No, ti estás a despés da... Vale, entonces quito o emergente. Simplemente. É unha cúpula de pés, non? Emanando de ti. Cada criatura a despés de min. E José non está a despés de milagro. Porque estou no alto. Estou a Pasou, 20. non? Arre, hostia! Vale, vouche sacar o daño, José, dame un segundiño. E a Blacalabos tamén que se feriu el solo. Todos os fallaron, Sí. A cousa é, non atravesa paredes, verdad? Non di que non. Vale, pareceme xusto. Pegaches ya 3 dos bichos que están fora. Fixeche bastante dano. Moi boa. O Que sea, máis? non di que teña que ver ni nada. Xa, curioso. Pois voume mover. Espera. Déxame quitar el chispo. Se te moves hasta ali vas a recibir ataque de oportunidade. Non, porque perderon a súa reacción todos. Ah, moi listo que son, muchachito. Ahora, Vouche sacar onde da carallo me reacción. vou? Lelete, vale. Non consumiste esa reacción aínda, Brocan? Oh, fuck. Ai, caramba. Vou poñer aquí. Sobre todo un armario este tamén. É o que quero, pero vamos subir a este. ¡Mi mamá abriu a porta! Vai, cabrón. A ver, os mans, senón non víamos os macaquitos. Vale, perfecto. Son unha rata. Algo máis? No. Brocan, podes ver como o Duque intenta escalar, chanta as garras aí no armario e sabes que che vai a chegar. Vale, disparo aí. Con ventaja por estar alto. Sí, los cojones. Ese Dread Pusher, sí, Dale. con todo. Menos mal que Meteste ya a marca do cazador. Non teño hechizos. Ah, que putada. Bueno, Desde non daño. teño hecho acordar. Moi bo daño, meteste 10.
Creo que non podo facer nada ca bonus. Non teño ninguna... Non no. que eu recorde, a menos que tiñas algún feitizo misterioso increíble que saques da manga. No, pero visto que quere vir a por min, pois voume equipar aquí Soltas... a miña chota e o meu escudo. Perfecto, Gardo soltas a aí. balesta, colles unha hacha de man e escudo, non? Está. Gardo-me equipo, me dijo, pero que valiente. Ok, vamos a decir que gastas tamén parte do movimento para sacar o escudo Sí, a ver, é unha das accións. sí, a ver, se facemos como movimiento tamén pudenlle disparar aquí mentras me movía, dixe, vente. No, dache ben. Nas reglas de agora podes facer moitas cousiñas e non é tan tosco nese sentido. Moi ben, pois eso. Guachi. Outra vez, dado de 4. Norte, 1. Sur, 2. 3. Leste, 4. Oeste. Como foi antes. Polo tanto, 1 de 4. Norte. Moi bien. Rowan. Detrás tú hai unha rata gigante. E vai cheer. Meu Deus. Vai che morder o piño. Non che dá, verdad? Por 1. Por un no. Que cabrón, non pasa nada, xa vou empezar a chegar máis ratas. Seguinte. O mesmo, un dado de 4. 3. Norte. Vale. Aparecen. Dios. Un dado de 2. Saleu por abaixo, ande polo outro lado. Que é norte, sur, este, oeste, non? Ah, perdón, sí, oeste, é verdade, oeste. Salen por aquí, un dos dous armarios. Que de oportunidade! No, dille que non. Metí un puñetazo. Vale, vou tirar outra vez porque un era para Brocan e outro Blacalabos. Ahora vai a ser Rowan, Blacalabos. Un Rowan, dos Blacalabos. Duro, Blacalabos, duro. Só podo decir. Hai un cadáver antes, Non lle pode Un cadáver. Toma, cadáver. 12 máis 2. Dancha. No. Moi ben. O escudo evita que esta gran cantidade de ratas mundanas poidan asaltar a Blacalabos. Rowan, ves que isto se empeza a encher de ratas. É o teu momento. Non me podo poñer en riba do mago, non? Estaría feo. Sí, home, sí. Vámonos a poñer invisible para que te poñas en riba dos cadáveres. Faltaría máis. Vamos a poñer aí nunha esquina, vamos. Se moven por aquí. O objetivo esta basura. Estas criaturas Pido, non buscan no, un combate honorable, solo destrucción. Impactan as ratas. Unha pena que sexan resistentes ao daño físico. E nótalo. Cando golpeas parece que lle pegas a unha e non és capaz de menguar moito o enxambre que tes diante. Algo máis? Este ten vida, este ten evitar aí. Non quería forzar o ataque de oportunidade, agora tengo que facer igual. É unha rata merdenta. O problema é que Por aquí. vai a ter Pack Tactics porque estás a 5 pés dun seu aliado. Ah, pero ahora non. Non por aí. Bueno, por algún motivo non me tirou co Pack Tactics. Vamos, se me permites facer un dado de 20 outra vez. Así que sí, Non che dá. Non podo ir por abaixo en vez de ir por ese lado. Sí, pero... Bueno, non che dá. Algo máis? No. Fantástico. Tócamelo. Outra vez a tirada de 4 que tanto nos gusta. Bueno, pois parece que estades... Saben vos hai que ruxar ese tío entón, non? o máis probable,
Más probable. Vamos a mirar, estimémoslo aquí. Vamos por aquí, vamos a sacar pola ventá para que se mueva por aquí. Perfecto. Rowan, ahora sí que van por ti. Teño bastante claro. Vas a poñer aquí ao teu carón. Meu Deus. Vai. Acudídeme para calabos. Isto dache. No. Isto dache. Vale, pouco dano, pero son 3. Moi ben, moi ben. Que asco. Perfecto, genial. Vale, toca aí outro enxambre. Outro dado de 4. 4. Moi bien. Este vai a La aparecer porta. por aquí, por o armario. Vamos a poñerlo aquí. Vale. Ai, o meu dilema. Explotou! Oh, meu Explotou! Vale, as rectas accionan o disparador moi facilmente, que implica unha salvación de destreza para elas. Teñen que superar un... Solo en línea recta, non é un plan pum, non un petardazo aí guapísimo. A despés, diría eu. Se é Explosive Runes do Cliff Warding. No, non é eso. É unha versión adulterada miña. Para non Realmente matarcho vos, sabes, é en vertical. En vertical e os que ten diante. Ve? Ah, pues a rata esa tamén. A rata sí, vamos a decir que sí. Veña. Entón, 5 dados de 6. Vale. O lume como lleva a estas mans? Bueno, dous enjambres que se van ao carallo e a ratas igual, polo tanto. Non hai grifo, xa vos podedes mover libremente. Tede sorte. Si tan solo eso hubiera reventado, podrían haber entrado os homes rata eses. Non te preocupes, hombre. Xa está, estás morto, meu fillo. Un momentiño que estou poñendo este aquí. Este tamén está morto, verdad? Vale, vamos a poñer un poquinho máis grande para que se vexa ben que están morridos, que é o importante. Moi ben, moi ben, moi ben. Tócame. Vamos a volver outra vez cos mesmos golpes. Arañazos esta vez. Realmente teño multiataque. Vou usar o multiataque xa que vamos a centrarnos nas reglas. Golpean entre os 3 e 6 veces. Unha. Ui, estou apuntando algo. Así moito mellor. Unha, 2, 3. Dos golpes, solo golpea un. 4, 5, 6. Sí, 6, correcto. Vamos a mirar cantos golpean. Mima, cantos dados, Xesús, miña filla. Vale. Dos cales. 1, 2, 3. 2 danos. Vale, estos serían... Íbamos a alza, sí. 5 danos. 7 en total. Esto 4. Vale. Serían 11. Correcto, 11 danos. Vale. 11 máis 4, 16. Genial. E tocalle ao Duque Merdento. Ben. Súbese che Brocken. Ni máis ni menos vai gastar os seus 30 pés para chegar onde estás ti. Vai che a mirar con desdén. Vai a facer o seu multiataque para morderche. Non hai collóns. E arañarche. ¿Sí? Eso sí queda. Sí, creo. Sí, justo. Sí, sí. 9 puntos de dano, che fai. Justo di. No, que pensé que era de esa nueva. 20, casi, casi. Correcto. Vale. Blacalabos. Tócache. Está feo eso, eh. Eu. ¿Es Dirás. capaz de tanquearte un...? No. No vayamos a joder a...
bichos non teñen moita capacidade de facer dano de momento. Pero se encargo-me agora. Facemos yorros ao Duque. Eu non... A ver... Non vou poder matar estos bichos. Eu podo intentar tanquear algunhas cousas, pero... Pois decides. Eu ia por el en reventado. Vamos a intentarlo. Diso non whispers. Disonantes. Superou, non? Superou unha. Sí, A metade superou. do dano que é 0. 5. Como 0. Que Como tipo de cero. daño estás facéndolle? Psíquico, pon aí, non? Perfecto. Sí. Notas o anillo outra vez nas súas mans. Ah, puto. Entonces só tuven que haber notado cando lle fixen daño psíquico co... Fíxeche dano Co psíquico oitro. antes. Sí. Co... Cando lle lancín o disparo. Pero non lle daches. Dixeche psíquico Sí. entón antes. Sí. Ah, hostia, pois transmitino de outra maneira. Pois sí, efectivamente. Queres refacer o turno? Entonces- Curo de antes. Sí, sí. Vale, dixo. Entender outro daño, completamente. No. Efecto É danos normal que falar. dixen psíquico. Jesucristo. Dá un momento que vou mirar canto era o daño, pero soname que eran 4, non? O que lle hubieras feito. 4. Justo. Vale, pois curo 4. Pero ahora cambia. Que ahora... Sei que non lle podo facer isto. Recupera o feitizo, Eso sí. Sí. Vale. Ah, coño, é verdad, un hechizo nivel 1. Vale. Recuperado. Entonces... Ah, Amigo, eu sinto... Gabriel. Bueno, a facer brazos de jadar outra vez. No. Que eso? Vale. Quería me facer invisible, pero... Fixaste de invisible? Sí. Apúntate. Ponme non- invisible. Porque non... Ou xa... Porque non vexo que gastaste o feitizo. Mira a ver se cho gastou. No. Vale. Non se ve. Apúntate a ti, gasta tu feitizo. Xa non o vemos, No, porque eu acabo de puñer eu manualmente. Ah, vale. Feitizo gastado e ahora móvome. Vale. No. Moves este de fora do rango das criaturas? Sí. Vale. Ataque de oportunidade Pero con son desventaja. E que? Ah, bueno, dalle, no. Ah, sí. Se pode ser vos. Puta madre. Desventaja. Non che dá. Menos mal. Un segundinho. Non che dá. Genial. Móveste ao sitio. Fantástico. Que máis? É máis. Genial. Brocan, tes ao Duque transformado coa ansia de chucharche os osiños e o tuétano de entre eles. Que fas? Ataco. Uah! Target is blockable by a wall. Non hai ninguna wall de por medio. A quen estás apuntando? Ao Duque. Pero... Ah, vale, agora. No, claro, é que estaba o cousa, vale. Dalle, carallo. Un dano moi pequeno para haber sacado tanta tirada no dado de 20. Pero o golpe impacta, que é importante. Notas como a hacha o bloquean os seus peliños de rata. Pero doe. Vale. Algo máis? No, pasa o turno. Fantástico. Vale, a rata vai detrás do noso amigo Rowan. Ansía a súa carne. E como ten Pack Tactics, o vai con vantaxe. Oh, Non dá.
O home está feito de aceiro e o escudo igual. Polo tanto, portan ellos enjambres. Rowan, ti vas a comer todas as hostias que vayan por aquí, sinto moito. Eso sí. Sinto moito. El pode tanquealas, que é o importante. Efectivamente, tanqueas, E cabrón, mire que tanquea. Vale, Rowan, non che fan nada. As ratas son unhas merdentas. E ti és poderoso. Que faz? Porque ahora calquer lado que me muevo é unha jodienda. Deja ya grande. Que ya que ten Pack Tactics. Sí, esta basura. Porque estaba bloqueado por un muro. Apuntadme ben aos bichos. Porque se non apuntades Está ben aos apuntado, bichos... Aquí non hai muro nijo. Ah, Pero puta vamos a estar madre, xa diciendo sei por que vos dixes. Tes unha joder. copia dos PJs. Sí, joder, dale ya ahora, home, dale ya ahora. Fixe unha animación e todo, que ben. Hombre, Sí, golpear con muerte absoluta. bo daño. Bo hostia, a rata morre, aniquilada. Morreu, facendo ruidos raros. Ajá. Janos unha pista agora. Non jano pista ni juego, moi por aquí. Es unha pista. Está É unha referencia. de cosas. Moi ben. Algo máis, Rowan? Non. Vale, perfecto. Toca yo o enxambre de ratas número 2. O sea, debo me cagar en todo, os bichos estes, é bastante teño con meu, tío. Non pasa nada. Non pasa nada. Vou ser un puto macaco. Rowan, sabes o que pasa? Vámoslo poñer aquí para que se vexa, vale? Van a sudar de ti. Van a ir polo teu compañeiro. Non podes, espérate, teño un flail. Dalle aí, pégalle. Gasta a reacción. E a outra tamén. No, ese. Non, esta só de momento. Enxambre. Toma, cabrón. Destille. Mamá, o DJ. Mais... Non. Por que tira a mellor tirada que tiñas ahora mentras... Porque así vai o xogo. Básicamente. Bites. Escalaron. Escalaron. Pero non che dan. No. Vale, moi bien. Vou ter que meter Canto se máis. moven as ratas? Como? Canto se moven esas ratas? 30 tamén. 30. Escalan 30. Arre, hosti. Sí. E poden ocupar o sitio como... Debe ter jogador, sí. Claro. Pero están na joder. parede. Están dentro de ti ahora mismo. Igualmente, Dios. poden escalar, José. É dicir, podían estar pegadas á parede e funcionaba ben. Vale, vou fazer o meu movimento mestre, que é que os gardas empecen a golpear as paredes cos seus respectivos golpes. Vamos a miralos. Non están apuntando ninguén. Non está apuntando ninguén. Scratch! Vaya, Cristo, non hai tirado nadie. Scratch! Son os sonidos de como arañan, mordisquean e golpean a porta. Moi boa porta, que non creo que vayan a aguantar tantos embates. Creo que van os 6 golpes, verdad? Vamos a mirar. Non dá, este é un 3, outro 3, 6 de daño. Quédame un. Vale, 6 de daño, 4, 10 de daño. E me dá que a porta vai a caer. E outros 4. Xusto, ademais, con ese último golpe me dá a garantía de que este a porta menos 1. A porta parte, rompe. O golpeteo de 3 poderosos cabaleiros vai na ceder. E vamos a dicir que era este último. 1, 2. E vámoslo a mover 30 pés. Aquí, onde está Rowan? Cojones. Toca yo a mi rata. Vale. Brocan. Vache golpear. Veña. Dache. Esta. E vache o daño. 8 de dano. E agora vache morder.
pasa Por nada. que o tirou con desventaxe? É algo que nunca entenderei. Non o tirou con desventaxe, solaparon esos dados. Vale, perfecto. Genial, pois a rata ves que o primeiro añadazo de dache, pero a bocanada que che iba a dar, que perigosa, non dá. Blacalabos, estás en invisible, ti dirás. Vou. Me. Eso está, imagínate. Ala, adiós. Vou. ¡Ah! ¡Estás movendo para fora! Joder, chaval, estamos Estamos ben jodidos, Tiene que Vou. poñer 80 putos bichos o Kike. E non dan, Home, me cajo un diablo, temos das a 8 e das a 9 da C. Pois se deras todos os turnos con todo eu choraba. Vou agardar. Vou a facer unha reaction para lanzar un hechizo cando o último dos homes rata estes acaban o turno. Vale, que vas a concentrar para facer eso? Un hechizo. Entonces perdes a concentración de invisibilidade. Cando lanza o hechizo, sí. Teñome que No. concentrar. Tens que concentrar para manter o hechizo e lanzalo como unha reacción. Desde cando? Déxame mirar as reglas. Opcións, condicións. Eu entendo máis como que espera o momento para Un lanzarlo. segundo, non pasa nada. Dirección, reacción. Vale, unha reacción é unha acción que pode tratar. Hai características, feitizos ou outras habilidades que poden empregadas en reaccións. Axudar, engocharse, esquivar, estudar, influir, maxia. Preparar acción. Disparador tal. Se isto se usase para lanzar un feitizo, o esforzo que implica o conter as enerxías máxicas exixe que o usuario se concentre até o principio do teu seguinte turno. Se perdes a concentración, o conxuro disípase sen causar efecto ningún. Ti dis, queres manter o curso de acción que dixeches ou fas outra cousa? Sales da invisibilidade, advirto. Porque a invisibilidade está concentrada, verdad? Entendo. Sí, sí. Vale. Entonces. Sí, non. Invisibilidade e concentración. Entendo que sí. Hasta Sí, que sí. acabe. Entonces, hardo turno para cando o último destes entre lanzar un cantrip. Ok, vale. O sea, pero non é o mesmo. Espera un momento. Non. Non debería, un cantrip non é un hechizo. A despacho. Se non me deixa botalo con ventaja polo innate sorcery, non debería por qué? quitarme a concentración. Porque de hecho debería votar con ventaja con Sorcery. Porque solo no teu turno actual. Porque só é un hechizo. Ah, o sea, Innate sorcery di, cando lances un hechizo que Sí. requiere un roll, Sí. tiras con ventaja. Vale, pregúntoche. Antes o teu cantrip non o botastes con ventaxa, por eso mismo, porque usaras. Sí. Os cantrips, aínda que sexan trucos, son feitizos de nivel 0. Ah, entonces conta. Claro, ese é o punto en que vou. Non podes. Sen perder a concentración non podes, amigo. Ese man é un humanoide. Os homes rata estes. A ver, é un humanoide no que é a forma, non? Pero É son humanoide. licántropos. O seu, no, o seu chisme é humanoide. O A seu que te descriptor refires? de criatura. No, monstruosidade. Monstruosidade. Merda. Ah, xa sei o que ibas a facer. Xa sei o que me ibas a vale, facer. non Non me outra vez. reflexiones. Non outra vez, Pá, mira, chupala, vamos. Dos. Font of Magic. Ou gastar. A ver, estando invisible xa tes ventaxe, a facer un ataque. Lembra eso. Sí. Pá, mira. Ay Dios, que jodidos estamos, Sí. Puta que pariu. Pero vas ti antes que mi, non, Jos? Eu vou despois de ti, justo. Pois man.
Bueno, porque é o combate lento que sabedes que pode ser moi jodido e pode despalmar. Hombre, a ver, non teño curas, non teño pocións ni nada. Os que me gustan. Vaya putada, Vaya puta merda. Non lle das, non lle das. Inspiración. Moi mala sorte. Tes inspiración hostia. por o ser humano ou xa gastaras no día de hoxe? Xa gastei, non? Se o me dame que sí. Ser. Por eso. Entonces nada. Hagamos. Sí, pero non che pongo recurso aquí con marcado tampouco. Que é o que me chama a atención. Spell long rest. Non che pongo. Hai que preparado para que poña. Vale. Algo máis? No. Ok. Brogan. Tu compañeiro Blacalabos non foi capaz de efectuar moito se lido da súa invisibilidade. Parece que estos homes ratas teñen unha certa formación marcial para esquivar tales trucos. Que fas ti? Hacemos piña. Espera que... Esto pude non facer como bonus action. Ajá. Creo que é o momento de facer piña, Vos me decides. Que... vale, sí. Xa está, xa está. Que é o que queres facer, Brocken? Fai piña se queres. Mete Peña. unha hostia e móvete. Vou facer dodge Ajá. e vou me vir para aquí. Vale, Meti pois nese ya, caso 2 ataques de oportunidade. pero non faz... Con desventaja, capitán. Vale. Hai un evento que é o de Doge, pero non che acabo de poñer, polo tanto, vamos a tirar. Se non dá, tiramos 2 veces, non pasa nada. Sí, vale, vai a dar, pero tiramos outra vez, pero non te preocupes. Non che dá. Non che Non me dá. dá. Vale, entonces evito O esto. sea que... recupera tus puntos de vida. Sí. Vale, damos un segundiño, recuperados, vale? Vale, e estas no, os armor rats tamén supoño que me ten que dar. Baixaches ao chan, sí, por suposto. Claro, claro. Sí, sí, sí. Damos un segundiño. No, non che dan. Vale. Teño o estado de dodge ou Sí, mira, se lle das clic dereito ao teu muñequiño e vas a asignar status effects, na segunda columna, aquí, segunda dodging, fila. xa está. Eso é. Este aí. Esquivo, veña, vale. Acabo o meu turno. Acabas o teu turno. Aí. Vale, perfecto. Esa rata non, porque está morta. Toca aos enxambres. E o enxambre o que vai facer é poñerse aquí. Asumo que... Blacalaos, ti estás enriba dese armario, entendo, non? Sí. Vale, poñeche... Ves. A rata tamén subiu pa aí. Imagínate a rata subir pa aquí, Súbese aí a rata ou queda subida pero pégalle a... Sí, vamos a decirlo así, vamos a decir que sube a 5 pés. Sabes? E lle pega a robo, Man. pero o robo fai moita gracia tamén. Vamos repartindo os damages un pouquiño. Pero non dache. Sí que che dá. Sí, 18, sí. Bien, fanche 2 puntos de dano. Non é moito, pero é... primeiro Meu golpe. Deus. Increíble. Rowan, é o teu momento. Ti dirás. Que faz? Podes ver como o Duque transformado amenaza aos teus compañeiros. Vai ir por eles. Que matar Era guai, estas ratas. gardas. Que matar estas ratas. A cal lle peguei antes ao de dereita, o que ten máis daño. Sí. Che. Eu Bueno, confío perdón, que a de esquerda que lle pegaches antes, vale, a que ten máis daño recibido. A que lle... Este que quero matar. O sea, agora da Non pode derecha. pegarse. Ese non lle das que está moi lexos. Sí, Está moi longe. está de Está a despés no aire, na parede. Sí. Hostia. Vale. Están escalando aí criatura. A criatura. Dale. Muy bien. Menudo basura. A ver, ten... Vou mover un.
Pero, se queremos facer pelota, cabrón. Eu confío. É unha pena que as ratas poden escalar. Vale. José, tírame un dado de 20, porfis. Un de 20. Sí. Non é nada, un dado de 20. 20. Jodín aquí o crítico, maldito seas, Kike. Jodeu o crítico aquí. Vale, pero Fiso espero que non ven propósito. pequiñas. Porque era o dado de pequiñas. Por lo menos non agora. Bien. Non se ven así. Cagaste dúas veces, jodeste lo crítico e non ven pequiñas, cuánto horror. Ya lo vinos a salvar, viña Messi a comer. Viña Messi, Viña morro Messi. pequiñas, pero non cases. Vale, perfecto. Pois toca yo outro enxambre. E outro enxambre vai a baixar os seus 10 peíños. Vaise poñer aquí a melea. De feito, vou ser moi osado, me vou poñer aquí. E lle vou a pegar. Vamos a tirar un dado de 3. Que o mellor lle cae a Blacalabos. Está de arriba. pé. Ai, é verdad, que pena. Un dado de 2, lo. Vale, quen é quen? Decide. Eu dixo tiño bastante claro. A min. Moi bien. Dame. Moi bien, con desvantaxe. Tem máis AC e desventaja, así que... Non hai huevos, Non hai huevos. A piña, chaval do Averno. Moi ben. Aí, o dolor. Vale, as ratas que están mortas non poden fazer nada. E agora veñen os meus amigos gardas. Cantos son 30 pés? Estos son 30 pés. Vale. Vamos a tirar outra vez un dado de 20. Un 20, perdón. Un 2. Rowan. Va a sentir como alguén che vai a intentar morder e arañar. Nese orden. Non che dá. Me cago na puta, non hai collóns a pegarlle a esta xente. Hostia, moi ben, Vale, non pasa nada, ven outro. A lanza canto alcance ten 5 pés, se podese lanzar. Moi ben. Póñome aquí. Vamos a pegarlle todos a Rowan. Multiataque de novo. Non lle dá. Vou chorar, Morder. Meu Deus, Xesús. Odio esta xente, É o mesmo, Rowan, ti estás rodeado de putas ratas e home rata. Vale. Non sei como faz co teu escudo ou co teu fleil, pero evites os golpes. Polo por un lado, bloqueas co outro, esquívalo do outro lado. Estades así. E ves que Brocan anda nas mesmas. Co escudo estando preparado para esquivar, non dá. Bien. Este Were Rat. Non vai a pegarche a ti, Rowan. Vais a posicionar aquí. Vale. Vamos a decir que se vai poñer en riba do enjambre. Porque o enjambre está dentro de Jose. Vale, dentro de que é a casilla de Jose. E vai a pegar ao noso amigo Brocan con toda a boa intención do mundo. Un momento. Para un momento que me vou poñer aquí. Isto aquí. Ataque de oportunidade? Non hai. No, o estilo de combate e protección. Vale, é dicir, imposlle desventaxa a alguén que xa tiña desventaxa porque José estaba esquivando. Sí. Bien. Multiataque. Scratch. Non che dá, José. Bite. Tampouco che dá, tedes moita sorte de ter moitas tiradas. Vale, toca yo ao Duque. O Duque vai a facer obra maestra das súas hazañas, que é sacar a súa ballesta de man que tiña guardada nun peto por ser nobre. Unha polla, chaval. Que carallo vai ter unha ballesta a rata esa? É máis unha piroga. No. Que me estás comentando, chaval. Que miraba a todo o mundo como que é unha puta mierda de asco. Pondríase a levar unha arma a él.
poríase a levar unha arma barro, pola sí. paranoia. Efectivamente. Sí, seguro. Agora ben, a quen lle golpeo dos tres? A min, venga ¿Dónde por saca mí, ballesta? Danos, Rowan. porque me cago en Dios. 2, Brocan. 3, Por min. Blackalabus. Aí, ven. Aí foi, quedouse en Para o pechito este, o pechito, veña. Cagastes. Non No te me dá. puedes matar a este. Pues diredes. Muy bien. Blackalabus. Entrou cuidando un papel mentre vos escoito chorar. Outros brazos de jabar ou algo así. Outros brazos de jadar. Tírome aí abaixo e fajo uns brazos de jadar, puta madre. Como vas Que o tirado. punto eres ti, non? Si, o punto son eu. Déxame mirar cantos son... Después... Radio de 10 pés que semana de ti. Pero eu estou Cristo. Sí. É unha salvación de forza, creo que era. Sí. De forza. O sea, que a mellor Rowan non ten problema, pero Brocan a mellor sí. Nah, non te creas, Teño 14 de forza, eu, Arre, hostia, aquí están todos cebaos. Hombre, eu Problema- colleno problema para ter son a Athletics e todo esta así. Eu vou comer un ostión. É ben probable. Pois me decides, movedos. Puf. As ratas están posicionadas entre ese home rata e ti, Blackalabus. Non están arriba Non de todo, están non están a 10 pés, claro. Vale. O sea que en ese sentido podes te mover agora. Non é como Brocan que sí que están debaixo nos seus peños. Ai, que carallo. A ver, veña, lo, eu podo intentalo, mans. Se morro, morrín. A ver, Vale, ningún a de mellor nós non te ten dixo público. mover, pero non te preocupes, movo cheo. Vale, onde te Vale. queres posicionar? Aí, verdad? Aquí. Non é donde me quera posicionar, é donde quero disparar o chisme. Ok, pois ti dis. O sea, eu quero disparalo entre Rowan e o home rata ese. Porque así Ok. lle dou a todos os que estean ao lado. Vale, pois posiciona, pono de dalle. Menos ao... A que? Sí, por aí. Xa, que agora lanzo o hechizo. Arms of there! Espera, deixame mirar unha cosa, porque o mellor sí que lle dou outro mamaobo. Como vai distant spell? Con emanacións. Sí. Teño que mirar. Cal é o rango? Que se o rango é de spell sí que sirve. Pero claro, é self, range é self, non é 5 pés, pero target é 10 pés. Un segundo. Non contan. Cal... non conta. Ten que Sí, ser un porque é rango. feitizo que sexa máis de 5 pés. Ou se ten un rango de 5... The Manation Pero non ten Radius is not the spell range. Sí. Da igual, non me fai falta, porque lle dou a todos, igualmente. Dalle aí, pega, hostia. I'm so there! Carallo. O Duque en principio non lle das por o mesmo que comentábamos antes con Hay que Robo. tirar salvación de fuerza. Sí. Sí, eu non debería, pero Normal, pídeme. pero- No, pero pide igual porque é sustar. sí. Paseira, viva. Sí que pasou, mi má. O Brocan indestructible, é increíble. Vale. É porque eu recibín daño. Sepa así. Recibes a mitad. A mitad. Eu tamén recibín daño. Vale, dame un segundinho, sacolle a este e sacolle a este. Os demais, mantédolo así. Pero calcula. Vai a mamá huevada, porque aquí as ratas están reducidas á metade. Hai que invocar máis. Hai que invocar máis. Moi boa estrategia. O Moi que ben carai feito. fa agora? Voume daqui ou quedome aquí? As hostias vanche caer, non vou a ter compaixón, Martín. Con que non hai ataque Cosa é, oportunidade. vanse
Vanse separar Eso de certo. min para... Polo túnel secreto ese de aí. Polo túnel! Aí vamos! Hai que escapar Moi ben. polo túnel. Nada. Vale, Máis. algo máis. No. Ok. Tocallelo ao noso amigo Brokan. Como a min, xa non estou doceando. Correcto. Pasa que estou a mitad de vida. Tamén é correcto. We're at. We're rat. Pues menos mal que me dixeches unha media dúcia de guardas. Porque, se van a ser máis... Eu me desculpo. Ainda sigue activo. Eu quería os, dicir 0. os brazos siguen activos ou é solo un No, casteo? é como se fora unha explosión Sí. e desaparece. Ah, vale, Non vale. debería ter o seu chin. O sea, saca reacción, pero pouco máis. É bueno, o dano, que está bastante ben. Vale, cal é a... Quen a pasou? Ah, que teño enfrente. É a que a pasou, Sí. vale. Ui, efeito deixame sacar o da reacción a este man. Vale, pois vou atacar a este de aquí. Tallo. Critiquinho. Attempting to attack with a weapon with quantity. Cuidado. Daslle. No, non lle das. Ves que cho bloquea co seu escudo. El escudo vai con ataca cas garras. Escudo de lanza. Ah, vale. O que pasa é que a lanza non a usa. Usa as garras e a mandíbula. Por decirlo de outra maneira, isto é un... Perdón. É un guarda normal un pouco bufado. Vale. No. Vale. Vale, voume subir aquí. Atácame, se queres. Oh, hostia, tanto que sí. Non estás con tal... Vale. Non che dá. Esto. Uf, era máximo dano, Muy bien. Algo máis? No. Ok. Pois... Ao final do turno te pido unha tirada. Aí está. Vale, toca yo enxambre de ratas. Vale, como te subiches para aquí, digo, bueno, non estará o bello, pero está este men. A ver, home, deixeme poñer aquí un 10. Aí estamos. Vale. Swarm. Bites. Vale, podes ver que o enxambre reduciuse e polo tanto a súa eficacia tamén. Vale. Por eso vixo unha pifia. Moi ben. Rowan, é o teu momento, estás rodeado por 3 gardas home rata que están desfeitos. Ao mellor é o momento de facer unha triple kill ahora mesmo. Como fai unha triple kill? Non sei, que hai que se invente cousas, hai que sacar recursos. 2, ao mellor sí, con sorte. 3, aí xa me parece máis complicado. Eu penso que tiene que matar ao Duque. Man, o Duque está sin tocar. Eu penso que hai que matar ao Duque. Aí eu penso que hai que matar ao Duque, bendito, bendito, bendito. Sí, vamos a quitar este aquí primeiro. 7 de inteligencia, cous bonk. 7 de Chocou Ni casquina, no bonk. chocou o dado aí, chocou coa parede. Por eso se frenou no 2. É verdade, é verdade, é verdade. Meu, Vai, un merda de tiradas. a ver. Isto está moi ben, pero... ¡Mima! Ahí va, hay que golpear. No, morre sen infecto, tío. Ahora sí, hostia. Agora sí, carallo. Moi No, ben. Moi ben, morreu o ser infecto. Mentre fai un sonido. Morreu ser infecto, maldita sea. A Xa ver, non se vai lavar nunca máis. metinlle eu 2 anos a jogar a eses putos mans. A ver, sí. Sí, quedaba aí moi paso. pouco. Moi ben.
Pois tocalle ao meu enxambre de ratas predefinido número 2. Vamos a ver, gústame pegarlle ao mago. O mago non está a 10 pés, Vamos a poñer aquí a 0. Moi bien. Pero por que van a ir ahora polo mago? Se ten Porque literalmente... disfruto persoalmente del. Porque son ratas inteligentes. Son siguen órdenes ratas del maestro. inteligentes. Teñen... Rowan, pégalle. Mata, hostia, mata. Mételle un ostión e mata. Metí un hostión e mata. Pois ao mellor si, Pois ao mellor si. Ala foi a rata ao carallo. Unha menos, moi ben. Jesucristo. Vale. Brocan. ¿Qué? Dado de Qué vida. asco de combate, Dios, como de estos bichos. Aí creo que veñen máis. 5, moi bien. Ahora vas me tirar un dado de 4. Vale, van a aparecer dúas ratas gigantes, das cales unha delas é pequeñas e vale recoñecer. Vou tirar o dado de 4 para decidir onde aparecen. Vale, xusto as dúas aparecen polo mesmo lado. O sur. Correcto. Vamos a mirar. Unha aparece aquí e outra aparece aquí. Vale, vamos a decir que esta é pequeñas. Non Vamos a sabemos que é colorear. pequeños. Eu non sei cal é pequeños. Pero José sí. Eso, eu tampouco sei que me pequeñas. Puf, que Pequeñas. pena máis grande. Over by everyone. E vamos a poñerlle un color para que José recoñeza o color verdoso, como veneno mismo. Aí está. Puedes reclutar pequeñas, increíble, chaval. Vale. Hostia, ese é venenoso, hai na que matar. No, eso porque recoñece el home. Porque recoñece el Nunca mate, deixen para o final. Sí, sí. A ver, en que orden de iniciativa lle tocou? Mimar, por favor, que non sexan os últimos. Debería Vale, ser vai os despois de últimos. Black Calabos. Mima, increíble. Vale, perfecto. Non, Antes de la calaba, será. antes de Black Calabos, xusto. Vale, tocalle o garda local que está aquí. Vaise poñer aquí para deixar pasar ao seu mestre señor e non lle vai a pegar a Brocan, vai a pegar a Rowan. Multi-ataque, Scratch. Brocan tampouco lle chega. No, por eso. Eso sí que che dá, amigo. Sí, eso sí que me da. 8 de dano. E agora vai che morder. Carai. E ese volve che dar. Vale, Sí, hai unha cousa como curiosa a arma cos mordiscos. Constitution saving throw. Sí, sí. Este é o primeiro mordisco que entra. E tiro normal, Mi non? má, vai se convertir en home rata este home. Hostias! Como no É outra un home partida. rata. Hostias! Como no outra partida. Como na outra partida. O pirata Non era acabas de Rowan. facer isto, tío. Era Rowan todo o rato, o pirata. O pirata. Non pode ser. Estou enfadado, vou surcar os mares e saltar a todos os malhechores. O pirata volveu. Era el tigre. Hostia, que queres que che diga, man? Falláchela. Este é canónico. Oh. O que pasou, Ah, Sí, pero esa é. Ahora se cae. Se cae a 0, sí que se transforma. A ver, sí, a ver, aí como eso que vos iba a decir. As novas regras implican que os homes lobo non pasan a licantropía como antes. Non é rollo mórdeme, fallo en este Non me caso nos gusta días. eso. Non Claro, me gusta eso. a min tampouco me gusta eso, vale? É eso que vos iba a decir, o que pasa é que fuche de estudos moi rápidos. Eu quero o nacimiento da pirata. claro, A mí claro, moi gústame- a rápido. mí gústame O señor licantropía. do Duques o Duque Ballestitas. O Duque Ballestita. O Duque Ballestitas, ves? Por eso mesmo me gusta facer as dúas cousas. Vamos a decir que Rowan va mima como che vou a foder nos días de indisposición que vamos a ter, en algún momento. Bien, Madre mía, prepara teme, papel. Rowan, teme de buscar algo contra os licántropos. Bueno, que isto, neste caso, para os homes rato teñen un nombre distinto que busquei no outro día, pero non lembro. É indiferente, meteuche unha chantada que te cagas. Tócalle o outro. O outro. Voulle pegar ao Rowan igual, Scratch. Joder, Hostia, entra en chaval. chorros, Traición. Vas a transformar en home rato de verdade,
Quedanche 10 puntos de vida. ¡Arre Dios! Bueno, esto es servicio, Quedanche Madre, 2 chaval. puntos de vida e vas... Isto superástelo, pero xa fallaste la primeira. Rowan, teme, Arre, hostia. Que pena que non estuvera Lara aquí. Moi Que ben, celebrando como se escribe sola a historia, ¿sabes? Será mamón. vale. Ui, que cabrón vou a ser, oh. Pejo coa ballesta ahora. Desde as alturas. No, porque o man lle fixo sitio. É verdad. Entonces ten que baixar a pejarlle a Rowan. Ten que baixar e pejarlle a robo, hombre. Bueno, pues nada. Antes de que vaya a dar os golpes, parece vos ben o que dixen antes de que os efectos da licantropía o que fagan é transformar ao compañeiro eventualmente e non a novas regras. Porque se dicimos, no, gustan máis novas regras, aquí ao mellor morre un personaxe. Eu prefiro 2014. Eu tamén. Pero creo que decidamos todos. Sí, 2014. Ti, Rowan. Eu quero matar a este cabrón, vou matar. Bien. Rowan. Estás a unha mala tirada de caer ao chan. Vou empezar con darche un arañazo. E vamos a ver que é o que nos din os dados. E esperen un momento porque estou apuntando tamén a alguén máis. Ah, claro, perdón. Puxenlle o de 10 pés. Agora sí, moito mellor. Scratch. Un 3, non che dá. Será o bocado do duque o que che acabe transformando? Esa boca que tamén mordeu a duquesa. Oh, mi guardia. Rowan, vas ao chan e sintes... Hostia, ainda por riba fallache, puto cabrón. O último mordisco do duque. Además morderon as 3 ratas, Un dos súbditos noxentos. O segundo súbdito noxento é o peor de todos. O home rata máis grande que viches nunca. O duque. Ben, caes inconsciente no suelo. Compañeiro, ustedes non man aí amuñecao. Por sorte para vos, parece que vivo aquí máis compañía. Esta ratiña achégase a Blacalabos. Hai un enemigo aí ao lado. Pactactis, Blacalabos. Enemigo. ¿Qué enemigo? Ai, perdón, está morto, é verdad. Sí, te razón, perdón. Vamos a tirar outra vez, dame un segundiño. Retiro a vida, un momento. Dache igual. Ai, ese un aí ao lado. Vale, feche dano mínimo 4 puntos de vida. Para mí, o vaso. Vale. José, no me tiñas veche claramente. Agora a pregunta é: gañaches a súa lealtade? Eu diría que sí. Eu diría que sí. A quen lle vai a pegar piquiños? Brocan. José. Pero... Seguro que me ganei a lealtad? Ou están facendo así? Eu digo que sí, por o que dixéramos antes. Estaba a punto de inmolarse por ti e dixeche que non o fixera. Agora é ir contra o seu señor, non sei se a Queres lealtad tirar? é... Non, xa está, dixéchelo. Tira un Animal Handling. Vouche dar a oportunidade de que non gastes ningunha acción, que nestas reglas hai que gastalas. Tírame agora no momento en que lle miras aos ollos a pequiñas e quero ver se sacas máis dun 14. Un 14, non é nada difícil, pero como te cagues vai contra ti, ademais. Vai che ver traicionada. Como te cagues por 5 menos de 14 ou 5, cago a puñazos con ela. Tira. Chavales, é un momento, de volver a ser 3. Ser 3. No, non me caguei por menos de tal, pero cagueime. Vale. Non che vai a axudar pegando o seu señor. Vale. O Pero fallo vai pegar implica o que non man vai a aquel pegar. dali arriba. Vai pegar ao man daquele ali arriba.
No, Non vai axudar a nada. non vai axudar a ninguén. Vaise quedar aí expectante mirando nun conflicto de intereses. Bien, Blacalabos. Problemas. Venche unha rata, o teu compañeiro está no chan. Ainda quedan 2 inimigos. Perdón, 3. Perdón, Dar 4. unha poción e acción, non? No, bonus action. Teste que acercar a ele, non hai lanzala. Jesucristo. Veña, péjame ca fucking rata. Pejo chico fucking rata. Non dá. Non me dá. Ui. Ah, sí que che dá, perdón. 7 más 5, Eu 12. teño 11. Ojo, unha puta chao. Non che dan ademais, non? Fuimos, Doi a este man unha posao para que se levante dentro os mortos. Vale, apúntalo das a poción e chúpala. Bueno, Arriba, efectivamente. mou. Rowan, tes 7 puntos de vida. Non estás inconsciente. Estás prone. Vale, eso sí. Ten máis que mi. Chip. Algo máis que fecha acción. Sí, sí, vale, chavales, esto temos que mirar. Xogámola ou meto un ostión? Como Que xogámola? Aquí. Podo botar un sleep aínda. Podo eliminar a dous ao duque máis a unha guerra rat se a pasa. Ou podo intentar zoscarlle. Que creo que os guardias creo que están moi tocados. Está moi A ver, tocados. se Vedes fora os por nosos min, movimentos. se fora por min botaría un Arms of Hadar, pero non quero matar ao man. Espera. Podo facer o revés? Botar o Arms on Hadar e despois Arms curar of o teu Hadar compañeiro. Sí. Veña, home, somos amigos. Pois veñalo, Arms of Hadar. Vale, Eliminar pequeñas de ecuación. sí, porque está subido Está a de 10 pés. pés. Sí, correcto. Está a 10 pés. Está subido. Sí, subina antes. O turno que non fixo nada subeu a observar. De momento, Púxeme aquí, pero non fai falta poñerme aí. No. Vale, pois dadelle a reacción, o sea, dadelle os inputs que vos chegaron. Brocan e Rowan. non, eu non podo, eu xa o quitei. Ok. Eu tiña normal, pero non sei se fixo. No, está ben, está ben. O que pasaría, vale, Rowan, é que basicamente terías un fallo, vale? Sí. E agora está Automáticamente curache o 7. Vale, o que vou facer é cambiarche, sacarche os puntos de vida que che sacou. E a Blacalabos tamén. A Brocan... Brocan a ti non che deu. Por lo tanto, mucho... Non, eu estou claro. Vale, Pero que che quitou a reacción igualmente. correcto. Si se ma... Poño meu agora. E a Gabriel tamén a quitou. No, Gabriel non a tiña de antes. Non lle tocou tú. Ah, bueno. Vale, Ainda está que vivo conseguiches fucking con isto? Matar ratas, vale. Ah, vale. Mataches ao enxambre de ratas que estaba aquí. Mataches a... Vamos a ver... No, esta non. E mataches a un dos gardas. Ui, a un dos gardas. Suficiente. Quedan vos 3 enemigos. Ou 4. Si, depende, non? Pois xa está. Vale. Voume mover. Aquí. Moi bien, pois Brocan. É o teu momento. Cubríndome momento. ca... Podo disparar yo de abaixo. Podes, estás a suficiente distancia como para que non che dé desventaxe. Se che dá desventaxe, pois facemos as tiradas manuais. Vou disparar. Aí, espera, que teño que equiparme a... Lara non Vamos, está no día do combate. Alzo o puño, Lara, por se escoita eso. Usarase con Win, non... Se o tes ainda. Ten. que... Normal. Fallou. Por que che resta... Ah, non, vale, verdad. Si, fallaches.
Correcto. Pero como último me estaba poniendo a mí mismo. Sí, pero Joder. 11 non é suficiente para pegarlle a ningún home rata. Non sei por que golpeou, non sei a quen golpeou. Vale, No, claro, golpeou de ignora milagro. eso. Ignora eso porque non ten nada que ver coa realidade. Vale, algo máis, Broken? Coño, son imbécil. Joder, perdón. No, é que o favorite enemy aquí nesta versión permíteme castar Hunter's Mark 2 veces Gratis. gratis. Sí. He olvidado eso, O sea, que has pero programado. despois poño ya o do. Sí, efectivamente, tel dous. No, ahora no, porque Ahora, senón perdo concentración. Se me ¿Por qué? golpean. Se me golpean ao mellor podo perder a concentración. Cando vai a dar. Vale, pois nada máis. Muy bien. Tócamelo. No, Ata morto. Rowan, tócache. Estás tirado no chan. Como ben dixo Black Alabos, facendo metagaming, tes second wines. Recupérate, porque che van Non a é caer metagaming. Non me teguei en bonus action. Claro. Perfecto. Como esta. Metagaming é usar información Non. do xogo. Esta. Pero yo... Basura, pero bueno, está ben. Vanos a servir. Hostia, 5. Podía golpear desde o suelo, é unha boa pregunta. Sí, pero tes desventaxe. Eu diríache e recomendaríache que te levantases. Gastas a metade do teu movimento. Asumo. Claro. Levantar non che fai ataque de oportunidade. Efectivamente, non é como Vale. Pathfinder. Joder, complicaciones, meu. No, mueres el infecto. Levantaste ao final. Sí, ataco. Perfecto. Non lle das. Pero non lle dous, está. Lamentablemente o cansancio é algo que te está fodendo bastante duro. Bien. Tócalle a miña prima, porque literalmente volvemos a empezar. Tócalle ao garda ducal. Vou ir por Brocken. Ese home está a punto de facerlle daño ao meu mestre. É o que está a pensar. Rowan, ataque de oportunidade. Daslle. Gastas Sí. a túa reacción. Moi bien. Non lle das. Sí, gastei na hora. Putada. Vale. Beneficio para min. Scratch. Sí. Scratch. Ah, vale, claro. Death Pass. Dixen. Death. 7,52. Sí. Teño un ataque de oportunidade, meto un putillazo. No. Queres pegar un puñetazo? Bueno. Intentacho, é importante. Pero non creo que debería poder facerlle o ataque de oportunidade, pero... No, pero... Da igual, es aquí vas a facer un puñetazo. Ao mellor o matabas. E se o matabas iba che deixar que o mataras. ¡Ah! ¡Qué cabrón! ¿Cómo está bien? Non hai huevos, Todos de aquí mutados. Ai. Vai o Duque. O Duque non se vai a rir de vos, porque el ansía probar a vosa carne no espeto. E vai ir por Rowan. Aí vamos, Rowan. Bien. Un 2 Vamos a ahora. ver se morde. ¡Ah! Un 2! Acertou, Acertou, A miña inspiración para Sí, ser. joder. Moi ben, pois todavía era Vale, gigante. Aí vai por Black Alabos. Black Alabos, fuxe. Como para bloquelavos? Que vaña por... Black Alabos! Se vai che morder os peiños. Non. Jesucristo. Pa fallarme a min, xa tes que ser malo, E a rata non deu o piño, mordeu unha das almohadas ensanguentadas. E toquei a pequiñas. E vouche preguntar, Brocken. Vas gastar a túa acción no teu turno para que pequiñas axude a faga o momento Messi. Non vai a facer nada. Black Alabos. Eu. Jesús. Eso non dá, meu fillo. Quedaste esta un de darlle. Eso che digo. Que mala sorte. Que mala sorte. Algo máis? No.
Brocan. Tes un home rata en riba do armario con intencións moi agresivas hacia a túa persoa. O teu compañeiro está enfrentando ao duque en forma rata. Unha pena, utilizar a balesta a melé. Algo máis? Non, nada máis. Moi bien, moi bien, moi bien. Tens máis probabilidade tirando 2 dados que tirando 1. No. Nese caso non. Porque hai desventaxe. Ai! Rowan. Tes o duque diante. Os teus compañeros que están loitando contra... Bueno, perder a vida. Que faz? Un está en riba do armario. Pegamos. É con Win. Mi má, como se cura? Como se cura? 22 de vida, moi ben. E agora que? E ahora vou golpear a este señor, chaval. Bueno, é ser infeliz. Eso dalle, moi boa. Golpear con todo. Salvaje ataque, por favor. Moi ben, puxástelle a desventaxe co flail. Moi boa. Moi boa. Vale, moi boa, hostia. Sácanchelle 10. Es que a rata está a metade da vida. E eu digo, pois chúpase unha poción de haste. No. Procedo a ejercer acción a agarrar. Tengo que agarrar, sí, Juan. Veña. Veña, pa adiante. Siguiente. Garda. Moi ben. Por José. Ai, José chora. Este é un momento. Vaya! ¡Vamos! ¡Que cago en algo que está arriba do armario! ¡No! No. A outro home rata. O equipo dos home rata, vamos! Pode facer unha breakdown skill mentras salto e dou unha voltereta me Podes, home, podes. Bailas en plan... Hip hop de enriba do armario, home rata. Non pode ser, isto non pode ser. Toca yo o duque. O duque vendo como recuperades folgos de... Empeza a gritar como un descosido e vai ir enfurecido a por Rowan. Por piñas, por desa. Ui! Casi eu vin o 20 ese, Eu vin ese 20 aí tamén. Pois a ver si é este. Ademais, era con desventaja, ademais. Ai, verdad, É verdad. sí, te rozas. Ahora tiras este con desventaja. Por non saber. No, primeiro. Tens que tirar outro. Tens que tirar outro. Espera. Son os dous Este ataques forma de parte desventaja. da mesma cadena de ataque. No, on its next attack roll. Ok, era o primeiro, pero non o segundo. Ben, No. Rowan, este entra, che. Mordisco. Porque o Como primeiro dices? fallara. Non quer dicir que o segundo dado que tiraste sea un diferente No, ataque. coche. Sería parte do mismo ataque. No, me dices como va. No. Sí, eu penso que sí, Hostia. Son a trampa. Bueno, Son a Rowan, ti vas a heredar a sabes, o linaxe dos homes Non, rata. eu rexeito. Sí, vas a rexeitar, vas. Vas a rexeitar. Mi madriña, Jesús. Vaya hostia che pegou, tamén che digo, Vaya hostia che pegou. Vale, toca ya a rata gigante. Y sinceramente, hasta tú puedes pegar a Rowan solo por tirar al chavo otra vez, pero voy a pegar a Black Alabos. Vaya por Rowan, vaya por Rowan. No, Black Alabos, ven aquí. Mi barro, que che va o golpiño. 3. Matoume. 6 de dano, chavales. O noso querido Black Alabos toca o chan cando unha rata noxenta lle morde o tobillo. É como fai. Non fará esos sonidos, pero vedelo caer. Inconsciente, amigo. Ai, que carallo. Tocalle a Pequiñas. E Pequiñas non sabe que facer. A indecisión cómea. Porque en parte ten que axudar ao seu mestre, pero en parte o seu bo amigo que lle deu de comer as mellores gachas do mundo, esas racións, está sufrindo contra os seus aliados. Que xustiza hai neste mundo. Mira, eu prometo-te que como sala vivo desto vou matar o Pequiñas. Xa te digo ahora. Duro, Porque hubo a chance de facer dúas ratas peleanse por un churro ca música de Linkin Park e non se fixo. E non se fixo. E iban a hacerlo por defecto, pero dixo José, no, é que non pode ser isto. Vale, Black Alabos. Tirada de morte.
Ala vou. Ma, como saques un... Como saque un... É todo culpa de que non está Lara. Lara, non estás aquí para curar aos teus amigos. Tirei. Non. Man. Sabes onde? Sí. Ui. Así era un 20. Alá. Primeiro fallo, Primeiro. Brocan, Blacalavos caeu a escasos 20 pés de ti. Rowan está sufrindo contra o Duque. Pequiñas está expectante. E hai dous ratoides aquí. Que fas? Taco yo de enfrente, vou quitar de diante, vou meter unha carro. A furia me consume. ¡No! ¡Furia! Jesucristo, man. Jesucristo. Dios. ¡Ay, no! Hasta aquí o combate, persoa. Ay, a furia Hasta aquí pega, o combate. oh, sabes, a hacha golpea na madeira do armario que é aí. Posible. Dios mío. Rowan, Tendrás o teu tendrás señor, solución, ¿no? o teu A mí roubou más. As que me roubaron. está no chan, que é isto? Este cabaleiro que non defende ao seu señor. Rowan, que tens que facer? Vamos, fa algo. Debo matar a este, o primeiro, macho, que queres que faga? Dalle, pois dalle, dalle. Dalle co teu flail. Mi madriña, aquí nadie da nada. É momento de dropear o escudo e sacar a espada a dúas mans. Momento berserk. Dios mío. Vale. Puta desgracia. Hostia, estás tendo moi mala sorte, Meu, Brocan, Non pasaría un este mes. home rata non cesa contra ti, Non che dá. Esa sorte de que ahora non che dá. Pero o seu mordisco vai ser mortal. Ou non? Non. Rowan, daste conta de que o Ruque é como se rise de ti. Rise con malicia. Con malicia. Como si supera distinguir quen és entre este frenesí e rise con malicia. Porque che vai a golpear. E non vendrá Messi, non? Xa non é Messi, rapaz. non me terá Messi, non? No. El Lara foi buscar os gardas. Non che dá por un, Os gardas que tamén son o mellor rato. Non hai huevos. Están en el área, imagina, están en el área con los guardias se transforman. Se Transformas. Vale. Toca ya, Puro, rata xigar. porque antes non mordeu os cadáveres, non morres de hora. Ben, non pasa nada. Eu vou polo outro compañeiro. Fantástics. Hostia! Sí que se nos acaba o chiringuito, chavales. Foi. Rowan, vaya trincazo che mete a rata por detrás. Dios. Estou vivo, tío. Pequiñas, unha vez máis, vai a ter que decidir se axudar ou non. Xa pasaron 3 rondas desde que entrou. Ao mellor é un momento de que veña Messi. Rowan, estás aí suplicando de teu compañeiro desde as alturas. No momento en que fallou, esa hacha se clavou en riba do armario. Vira traicioneramente os ollos. Pode mirar co rabillo deles a cariña de Pequiñas. Veña, José, tire outra tirada porque estades a chorar. Aquí fai vos falta un Messi, Aquí vos falta un Messi, Vou sacar un a saber. Hostia, pues gasta mala sorte nesa mierda. Vaya, hai un. Me cago en la puta, tío. Tío. Non podo, Non podo. Tío. Eu non podo. De que me fixestes? Eu non fixe nada, joder, que me ves? Que me estás... Volvemos ás trampas. Que non estás con trampas, joder. E entendes un mandi, e pasa non é cousa miña, joder. É o segundo un. Hoxe pasou che ter 2-1 Que seguidos. segundo? No, tuve máis. Este é o terceiro un que saco, É o cuarto. Que antes sacastes un tamén, cando golpeaches. E antes deso fixéchelo na Pois iniciativa. 4 tremendo. Vale, pero é que a Tremendo. cousa é que fixeches 2-1 seguidos e agora acabas de facer outros 2-1 seguidos. O sea, que eu non digo nada. É a mala sorte, estes personaxes non gustan aos ratas. Moi ben.
Blacalabos. Ay, me parte la pinga. Non digas un, José, non digas un. ¡Humo! Uy, estaba ahí, Estaba ahí, Por un momento dice a la polla. Arri, hostia. Brocan. Dalle dunha vez Morre ao contra o mediante bicho e este, de dispara, verdad. Porque está sendo deplorable. Tío, o sea, tens que matar a un puto man ese. Mata o man xa. Mi madre. Non Tío, podo, tío. eu non podo, eu non podo. Pero non pode ser que estou sudando, xa que me ponho nervioso, Que se sacou unha mierda Whipe, de chaval, tirada. que whipe. Vale, Rowan. Non podemos facer nada. Rowan, hai que facer algo, Ao Duque, home, págale a rata, pero págale algo. Mata a rata, que dijo José, dijo Gabriel, mata a rata, tío. Por E dis que non darei matado ao Duque, joder. Si a un Terías, mira, terías que darlle cun crítico e ter un Non bodano. dixas a vida que ten, Non No, dixas a vida que ten. terías que darlle cun crítico e facer moi bodano para matalo. Pero él lle dijo, eche máis rentable pegarlle a rata que ao Duque. Quitaste dúas tiradas de acá que... Claro. O podes confiar na sorte, no gambling. O podes escapar. Ou fuxir, sí, podo fuxir como unha rata. E non serías moito mellor que estas ratas, eso é verdad. Hostia, Pero se non- fuxe Rowan, por- facedes whip, O que pasa que partida. Sería increíble, Vai chegar Tania e vai dicir, Se fai hostia, isto. 3 personajes novos. Hai que facer 3 novos, nivel 3. Se faigo isto, estou ao alcance de todo. No, da rata de arriba no. Correcto. Do home rata de arriba está a 10 pés, está en riba do armario. Tendrías que saltar para pegarle. Sí. Pero que non é mellor matar a Gian Rat, pregunto, non sei. Sí. O sea, mata allí un rata. Home, de momento o que está metendo unha burrada. Podalle. Home, meto un crítico de pelotas. Tío, somos un Eu par de sinto moito, pringaos, Eu sinto Somos uns moito, pero tedes unha mala sorte de 3 pares de collóns. O sea, Somos uns pringaos que flipas. ¿Dónde está Keith? Tennos que vir salvar. O asesina que estaba por aí. ¿Dónde veu Messi? Ten que vir Messi. Non vai a vir Messi hoxe. Non vai a vir Messi. Rosvaldo, ayúdame. Osvaldo, Salis, Fran, axuda. Pequiñas, comete a meja. Ei, ¿dónde está Thrall? Cando todos o necesitábamos. Molaba, Vamos lá. Aí vai. Brocan, a ver se che dando unha puta vez. Hostia, tanto sí, que sí, sí. Bueno, É tanto que sí. Este é o arañazo, isto non importa. O importante é o mordisco. Aí vai o mordisco. Ese non ves? Ese non dá. Moi ben, toca yo ao Duque. Ahora tiño a miña decisión. Sigo con Rowan por malicia. Sigo con Rowan con malicia. Non Rowan. vas a sacar a ballestita para disparar a José. No. eso, o cobarde de ballestita. Cobarde ballestito vai a arañar aos ollos. Me cachi, tío, pero... Aos ollos. Eu solo vexo que aquí se fan trampas. Que non fago trampas, por favor, que estos son os dados de mierda que saliron. Esto non suelo, non, me cachi. Está Eu non podo curar a esta xente porque me roubaron as pocións. O man que non o matín nese momento, por votación popular pedíamos. Pois se hubieras matado, ahora non estaríamos Non todos estaríamos mortos. aquí, eso é verdade, non estaríamos de máis muertos. Vale, pois ahora sí que vou ca ballesta, porque me fai moita ilusión, xa que está outro no chan. Rowan, estás inconsciente. Vale, tiradas de Sí, salvación. sí, sí. Brocan, ballestita cobarde. Balesta cobarde. Non che dá. Chaval, isto está sendo moi culero, Giant Rat. Sabes o gracioso das Giant Rats, José? Teñen Claro. escalada. Sí, é Fact Tactics. Xusto. E sabes o que quere dicir eso? Ui,
Ay, Dios mío. Me cago en Dios. 20. Vale. Oportunidade que Messi veña a través de pequiñas. Tira outra vez. Porque xa non sei que facer para poder salvar. Un animal handling. Un animal handling. Man, pero que pequeñas vaya a defender o seu man. Non, pequeña non fai un carallo. Pequiñas non fai un carallo. As mellores gachas, pero non tengo libre albedrío, non mames. Ni modo, non tengo libre albedrío. Vaya Bacalaos. salvación, Martín. Non saques un... Da igual o que saque. E che falta un fallo, non? Falta Que un tes fallo. Un acerto e 2 fallos. Un fallo. Sí. Que delle un fallo. Ten un acierto, 2 fallos. Brocan. Podes fuxir. E No. vas a topas el área. Pero, Polo camiño. no, mi jugado, se callo, caemos los 3. Doulle. Baño. José, Espera, damaje. a quen lle golpeastes? O de enfrente. O Jarda, verdad? Sí. Que ten escudo. Non ten escudo. Teñen escudo. Tuvo que os patos. escalar. Veña, vale, vamos a dar, dalle aí, punto daño. Sí, que hai que hostia. salvar a partida. Hai que salvar a partida de alguma maneira. para Vale, la saco tirada, o escudo. Merda, non me deixa Tirou no facer o... Rubir. Tira o daño da arma. Vai. 16 máis 2. Morre. Aniquílalo. Por o ben do guión, a rata ao subir deixou o escudo foi aniquilada. Tiña máis de 16. 17, xusto. Me cago. Acabo de decir polo Os mundo guión. Ten 17. Por o Os ben do gardas guión. patinos seu a base de Arias. Sí, xusto, foi recalado. Por o ben do guión. Bien, que máis faz, Non amigo? tendría casualmente unha pócima esa rata que é. No, olvídate, no. Aquí se morremos. Non podo facer nada máis. Rezar. Vamos. Rezámoslo. Rezamos. Rowan, salvación de morte. Un 20, veña. 20 E levanto. como tiro salvación de morte? Mira, daslle a A túa calaverita. ficha e debaixo do teu escudo. Aquí, sabes, debaixo sabes. a cabeira, eso. Primeiro fallo. Tío, non é con constitución. No, nunca foi. Ni nas regras antigas. O sea, entonces por que menos dou? Ah, polo exhausto. Vale. Se eu... No, eso non lle debía de contar tampouco, Entonces por que menos 2? No, saqueches un 9. Non vou revisar agora. Destes un fallo. O exhaust parece que se mete en todas as tiradas. A modo de burla. Onde está teu primo, José? Era un momento Bien. de coller a mercancía e reventar todo, Unha pena que deixaras no puto carro, Exacto. Porque, Explotamos Dios, todo. ibas a ser o atentado máis bonito. Vale, vamos a pegar coa ballestita. De feito, como... Sí, porque ten loading, solo pode pegar unha vez. Vamos a facer máis... sufrido para todos. Ballestita cobarde. Pois das. Ai, Dios. Listo. Mi madre. Ala foi. Ah, 8. A la fun. Sí, a la fun. Chavales, Ala foi. acabouse o combate. Con esta partida. No, Casa, non volvemos, quero tirar o sea, a miña nunca última máis. tirada, a ver se sobrevivo. Acabaste de palmar ao noso amigo. Morremos, Pa que besas. Me cajo na puta. Espera. Hostias. Morri! Era visto, eu son o único que non sacou un aínda na A ver. Meu Deus, chaval. Blacalaos. Están todos mortos. Aquí.
Hostia, que se me cae o casco xa de impresión, chaval. Vale, podemos facer unha cousa. No. Podemos facer unha cousa, aquí somos todos amigos, vale? No. Podemos. Temos varias opcións. A primeira de todas. Deixámoslo aquí ao próximo día e repetimos a partida. A primeira de todas é que empezamos a facer muñecos nos 45 minutos que nos quedan hasta as 8. Eso é unha delas, hai que recoñecelo. A segunda, este combate durou 60 segundos. En 60 segundos viu el arco. Claro, porque se deixou algo. No. Tiña que ir Tira outra vez, Raúl, para ver se palmas ou non. O problema non é se palmar a mí, madre. LA. Obreu. Sí, Ahora ti. dale. Veña un vídeo. LA, tío. Tocou, man. A ver, así é o xogo. Ahora hai que facer novos pejotas. Bueno, pues, a ver, eu estou de acordo con facer personaje novo, Kiki. Vale, tamén, o sea, quero dicir, non somos novicios aquí na tradición pola espalda da mi muerte. madriña, morrechedes todos, ademais, que increíble, Tío, oi, true. Foi un TPK, tú, ben. Impresionante. A ver, non sei como nos vas a enganchar de novo, pero non pasa nada. Culpa de Kike. É impresionante. Vou poñer 80.000 ratas. Vale, entonces vamos a facer novos pejotas. A culpa de que puxo unha ballesta ao vos. Eu... Se non morremos. Se non morri, no, a ballesta xa o tío de antes, a ballesta xa o tío de antes. Xa o tío de antes, a ballesta cobarde, que che matou, bronca. A ballestita cobarde. Ben, vai ser curioso cando a semana que ven, porque a min gustaríame moito morrestedes, vale, dicir, decidímolos todo entre todos, vamos a morrer, non viu Messi. Non veu mes. Perfecto. Blackalabos, Brocan, Rowan, morreron. O dadme un segundo, vamos a poñer. Pero ponos música triste ou algo. Pon algo morto, tío. Momento Perú. Agora facemos un poquito momento Perú. Unha música triste, vale. por menos. Pois, veña, decide os últimos pensamentos en orde. O primeiro que morreu foi Blackalabos polas tiradas que tivo. Vale, pois nos últimos momentos Blackalabos. Espera un momento. Deixa-me pensar unha cousa. Música triste. Aí está, vamos a subir o volumen. Quero Mi má, isto teño que poñer outro grupo para que facer unha pregunta aquí a este home. TPK! Eu por mí sí, eu por mí sí, Vale, Martín. vale. Eu por mí sí. Pois nos últimos momentos o que pasa pola mente de Blackalabos non é o seu reino e tal, senón que ao final non foi capaz de escapar deste mundo e volver cos seus alumnos e o seu compañeiro Antonio e deixar esta identidade falsa que se forjou e morreu. Brocan. Eu fui o último, eu non fui o último. Rowan. Que é o que pensa Rowan nestes últimos momentos antes de morrer definitivamente? É difícil, Penso que Rowan neste momento estaría recomendo esos arrependimentos, no, de non haber feito quizás o que quería, máis polo que dirán que polo súa propia felicidade. Uf. E o último que se imagina, que pensa, é precisamente en Helena. Que dolor. En Helena, ahora que habías visto después de tanto tiempo. Duras palabras. Brocan. ¿Qué é o que pensas antes de irte? Antes de saber que non vas a volver coa túa familia, o teu obradoiro de completar a túa obra magna?
A ver. Pois eu supoño que o Brocan diría morrín con honor, xa que un rompeferros nunca retrocede, sempre rompen, pero nunca retroceden. Non acabei a miña obra magna. Esa é a única cousa que non vou conforme deste mundo. Choramos todos. Que triste. Un momento moi triste, Momento Perú, moi triste. porque Pequiñas pode ver na distancia como se vai arrepentir desto toda a súa vida. Rowan, vouche facer unha pregunta. Bueno, non, a verdade, habíamos declarado previamente que os homes rata fanse despois de que fallen, non se levantan como homes rata. Está moi feo isto. Estaría feo. Bien. Ahora ben, morrechedes. O que vai a seguir na seguinte partida, porque é a única que está viva, son dúas opcións. Ou unha, é un pequeno fast forward donde el Lara volve á vila despois de que os gardas pois bueno, encontraron moitas ratas matando ao duque, porque o duque vai desaparecer da escena, ou desaparece ou se esconde, pon a calquera cousa, pero non vayamos desde aquí. Ou neste caso os tres compinchades para que de alguma maneira estuverades no castelo como se fora de gardas ou de alguna mierda que irades. Compinchámonos e continuamos o combate para darlle esa xusta vinganza. A min gustame máis a primeira idea de que son personaxes completamente novos que non estén atados a Teixeiro de ninguna maneira e que volvamos a Salmars un día novo. E Lara buscando compañeiros novos porque perigo se amosan en Salmars. E isto vai a ser o último que toquemos de Teixeiro hasta que teñamos cos novos personaxes que pasar por aquí. Ese xa só un amargo recordo para a nosa compañeira Lara cando volva a tocarlle. A min parece o máis correcto eso. Ahora ben, pregunto vos a vos para que me digades que é o que queredes. E puño a orella, atento. A mí dame un pouco igual. Perfecto. Se é un pouco igual, vou non facer eu a miña vontade. Que opinas, Gabriel? E ti, José? Eu prefiro un personaje novo desde Salmars. Perfecto. José? Sí, eu tamén prefiro non estar aquí. Moi ben. Entonces, temos uns bonitos minutos agora Así para que pensar. se cae, habla calados. Yeah. Vamos a poñernos noutra pantalla. Vamos a poñernos de feito na pantalla. No, moi personaje. No, morremos. Vamos a volver aquí. Non hai experiencia que outorgar a ninguén. ¡Mima! Encuentro. Eu maldigo. Soy un día perdido, maldito. Ben. Isto... Osvaldo non me ayudou, tío. Osvaldo non me axudou. non apareceu en ningún lado. Vale. 3 personajes están mortos. Vamos a poñer á dereita. Vamos a crear novas fichas. E agora é o mellor momento para pensar que é o que queremos. Cales van a ser os novos personaxes. A historia podemos ir definindo ao longo dos días. Pero a pregunta importante é que clases ides levar? Vamos a poñer as fichas, dame un segundiño. Vou poñer unha nova carpeta que sexan mortos. Mortos. Sabes, Sosa? Duro, Non me esperaba eso. Non me esperaba que podes ter tan mala sorte, Eu, sendo un cabrón. Moi bien. No, foi moi mala suerte tamén. Sí, Combinación das dúas. Foi moi mala sorte, a verdade. Joder, mira que nunca había tantos uns seguidos, Vale.
Desde o triple 1 de Antonio, increíble. Este triple é o momento de traer a Antonio de volta. Vale, permisos. Vou poñer en permisos ao personaxe novo de Gabriel para que podades preparalo como que irades. Rowan. Uf, e agora vou ter que cambiar o nome do usuario tamén e todo, Traballa. Máis traballo para ti. No. Ou non o fago para que se recorde sempre o dolor. Maldita sea. Mi ma. Jamás te lo perdonaré. Vale, aquí configuramos ownership, Blackalabos Personal político. e xogadores, player character, José. Vale, e doxe os permisos. O dolor que vai a sentir o contacobres cando o seu primo dunha misión Sargento Di. non lle volva. Salgan yo di. Non vas a volver. Vai Exacto. chegar aos seus oídos algún momento en que ti, Brocken, cumpliu a súa palabra, entregouno. E tamén, cando non sei que pasará co carro, eu entendo que Lara moverá as cousas, porque agora xa non ten o seu lexítimo dono. Claro. Pero Nadie el Lara sabe. vai levar a cabeza do man a tipa e a tipa que vai facer. Ah, Topia, DJ. Vale, pregunta ahora, de verdad. Que clases ides facer? Necesitades máis tempo? Paramos aquí. Collemos un día da semana pola tarde onde me ides dicindo sí, vamos a facer isto. A ver, Eu diría de podemos falar facer as agora. tiradas. Temos media hora, perfecta. podemos facer as Xusto. tiradas agora. As tiradas, é verdad. Temos aí o Discord para tirar, verdade? Deberíamos. Estaba pineado aquí o libro, o manual. Sí, en Cubil de Salmarsh, arriba de todo, tédelo. Vale. De feito, para crear unha personaxe temos aí a tirada de dados. Vou facer unha referencia para que teñades máis a man. Xo puxen aí por se podía pasar isto. Aquí. Manual, Aí o tedes, vale. Ai, mima. manual do xogador, descargar. Ben, pois Martín, se queres empezar ti coas tiradas. Son 7 Bueno, veces. comando. Non sei, eso sí que non o lembro, a verdade. Un R, 4 de 6, Un momento triste, joder, Vai, pero que cuidado. 3H. Pero, verdad. Era así. Estás facendo polo Foundry ou por aquí? Por cal que eres? Ah, porque che vexe máis fácil, a verdade. Prácticamente é o mesmo. Se queres facémolo no Como Foundry. 4? Son 3, Son 3, mima, vale, lo, pois a la veña, 3. O man. Son 3 e non hai ninguna mellor. 3 dados de 6. Ah, mi hijo, vale. Un 13. Hostias. Un 17. Hostia. Arre, Dios, chaval. Era un momento, Tranquilo, Quique, estás jodido. Era un momento. Para. Vale, xa está, unha normal. Vale, veña, É unha vez carisma máis. 9. Non, que he hecho unha vez máis. E sustituís o 19. Bueno, Martín. Ou este 17. Bueno, Tío, mi a madre. ti se le de puta madre morrer, claro. Vino, Vale. se vino, chaval. chavales. Martín, personaxe 2. 13, Me cago en Dios. 17, Está aí posto. 14, 15, 9, que se vai Vai tentar. facer calquera cousa, prácticamente. Podo facer o que queira. Eres Dios. Inclusive. Creo que eres o mellor inclusive, un personaxe de todos agora mesmo. Jesucristo. Jesucristo vez. sobre a terra. Non me acordo como era para tachar, a verdade. Barra. Algo. Ah, sí, Barra B. No, barra B. no, da igual. Está aí. Ora o siguiente, que ven agora? Agora vai Gabriel, que é o segundo É o segundo en morrer. Gabriel, dalle aí. ¡Mima! Vamos, aí vamos. ¡Arre, hostia! Vale, Vou xa. ser o man dos 8, vas a ver. Pa unha vez que che toca. Joder, 16, 12, 15, Madre mía, 15... Bueno, isto xa máis a veraje. Vou ter un 3.
Has de ver. Este é un 11. Vale, tira unha vez máis, creo recordar, si, xusto. Joder, chaval. Ay, hostia, Un momento, chaval. Vence o equipo de verdad. Mira. No, eu vou ser un despojo, Vale, José, pois... Eu vou ser o despojo, Dios mío, que puta... Non quero sojar, sabes? Cala a boca e tira, non te deixes levar polo gapismo. 18. Mira, 3. Aí vai 3. Aí que creo que pusetes algo mal, 16, 12, 15, 16, 11, 10. Está ben, camiños a orden. Porque o 10 é o que está descartado. É a miña tirada máis alta. Dos 16. Son 2 15. Ah, 1, 2, 3... Son 3 15. 3 15. Sí, é verdad, perdón. Chaval. Bueno, José. José, que? Pasa lo que hai dentro. Mi madriña, José, por gafar. Sale do pozo, José. Sale do pozo, Que va. Eu vou ser unha mierda de bicho. Escala. ¡Ay, Dios, José, por gafe! ¡Pásate por abrir la boca, carajo! El promedio. Mi madriña, un commoner. A ver. Vou ser un puto commoner. Este xa é mellor, un 15. A ver, que commoner con unha habilidad. E que deche outra, para sustituir o 9. Repite o 9. Veña, un 18. Era un momento. No. O 9 non... 9, levo un 9. Para sustituir o 9, sí. Madre mía, rapaz, raparigo, rapazote, Os teus compañeiros hercúleos aquí e o averaje commoner que sale... Non teño ganas de sojar. Martín, vamos a ser paladines de puta madre. A ver, se vino. ¡Ay, Dios! Polo ben. Teño ganas de Vamos a sojar. traervos justiza a este lugar. Joder. Hai que queimar todos os Álvares. Hostia. Pero é Lara, cando cobre a recompensa de todos. E o mellor non é eso, o mellor é Lambón. Porque eu recordovos que aquí, os que firmachedes o contrato, fostedes vos os tres, Melón e Lambón. E Lambón vai ir todos os cartos. Ahora non sei como chegará de volta co carro e demais, pero uff. Lambón non vai recibir un carallo. Lambón. Xa me jodería que o man lle pagaran a nosa parte de... No, vai ir para as vosas familias e condolencias. Como ao Melón non se repartiu. Vai. Sí, Silverio, sí. Morremos. Isto foi impactante. Ya está. Mi mamá está furioso. Que puxo máis en vez de espacios efectos. Mi mamá. Vale, agora ben. Necesitades tempo para pensar no que ides facer. Imos facendo. Eu voume facer a primeira cousa, tiro para adiante e se me matan fajo. Vale. Eu digo-vos unha cousa. Tengo ganas de levar este putísimo c***. A semana que ven eu traballo de tarde. É imposible que xoguemos. Ata o 22, a semana do 22 non se pode xogar. O sea que temos hasta o 22, case 3 semanas para ver que é o que facemos e preparalo. Vale, Gabriel, ti non estás tan familiarizado co Foundry. Se queres facer algo, avísame, organizamos, preparo, axudo a poñer as cousas en Foundry, que é bastante sinxelo, vale, como se fixo aquela vez, a primeira vez que montamos os personaxes. Vale, o rollo do trasfondo, o mesmo que habíamos comentado. Se vos apetece, colledes, facedes algunha cousiña, e os personaxes, os dos tokens, o mesmo, tedelo todo aí arriba, neste mesmo chat, vale? Por lo tanto, botadlle unha ollada e miramos. Paramos aquí, paro a grabación. Paro a grabación. Podes.